en este caso, para poder facer a intervención. Vale, boas tardes a todos. Despois duns meses nos que non puden acudir ao pleno, despois de todas as queixas que nos están a chegar e todo o que levamos fiscalizado, hoxe tuvemos que vir aquí para, sobre todo, empezar a falar dun primeiro tema que é a ubicación da empresa Valoriza en Campelo. É dicir, queremos deixar claro a todos, que xa sabedes, pero aquí no Pleno Municipal outra vez, que o noso posicionamento é o que tiña a empresa xestionado, que era a antigua nave que tiña distribucións Chope ao lado da nave de Comervía, e volvémoslo a decir. É dicir, nos fomos a unha reunión cos veciños e tamén deixamos ali claro o noso posicionamento. A empresa cambiou, fixemos unha denuncia en Inspección de Traballo e obligamos, lóxicamente, porque os traballadores na antigua nave non son condicións para traballar, e se cambiou. E a partir de aí, tanto o presidente, enterámonos co presidente da Asociación de Veciños, e tamén o presidente da Asociación de Hoteleiros, por a nivel de prensa, aí saíron os veciños nos que fixeron unhas declaracións donde nos consideramos que un ataque persoal a un veciño, a nave dun veciño que é totalmente legal. Queremos deixar claro os veciños de Campelo que a nave é totalmente legal, non ten ningún problema. Fomos a visitar o vicepresidente de Momento por Pollo máis eu, e só estaba traballando a oficina, é dicir, aí fixéronse declaracións que entendemos que son patadas co presidente da Asociación de Veciños, no que falaba de que hai moscas, de que aí as únicas moscas que pode haber son as algas, o vertedero que están facendo vostedes como goberno municipal, levando as palías. Son as únicas moscas. Ou únicamente algo mellor, algunha persoa, ao mellor este presidente de Hoteleiros, ao mellor ten aí algunha propiedade que lle pode causar moscas a xente. Esa nave non lle estaba causando moscas a xente. Entonces, debido a que a fai uns días non coñecemos aínda o motivo, pero os traballadores cambiaron para a nave de abaixo. Como vemos que hai políticos, sigan habendo aquí políticos radicais e que non actúan con sentido común, donde esta nave, ahora mismo, sen polígono industrial, é a mellor nave que teñen os veciños para que a empresa vaya para aí. Eu non sei os vosos posicionamentos, pero non entendo como un BNG ou un PSOE pode posicionarse a que os veciños, a empresa que lle dá servicios veciños de basura, teña a peor nave. Cando despois vamos falando de que queremos os mellores centros de saúde, non entendemos ese posicionamento. Despois, o posicionamento do PP, que supostamente viña a cambiar, non entendemos o cambio, porque aquí vemos que é o mesmo, todo o posicionamento é o que digan o BNG e o PSOE. Entonces, nese sentido, nos xa tramitamos mediante Policía Local para que nos faga xa un informe para presentarse a unha denuncia estes días e que a labor súa como alcalde é que unha nave, se non pode, se está como Albollo, aí esa empresa non pode estar. Entonces, vai a ser a súa responsabilidade. Nos tomaremos todas as medidas legais para que os veciños teñan a mellor nave. Despois tamén quería falar un pouco coa concelleira de Educación, porque eu estou aquí dando a cara por un familiar seu. Creo que debería estar vostede dando a cara. Eu teño que vir aquí a defender os veciños e a defender un familiar que ten unha nave totalmente legal e que é un acordo privado. O Concello aquí non pinta nada. Entonces, se eu fora concelleiro e me obligaran a posicionarme como se posiciona vostede, eu collería e marcharía. A mí non me miro pelo alcalde, se teño que actuar así con un veciño. Imagínate como actuamos despois con os que non son familiares. E despois tamén quero falar do problema que pasou no Brán. É dicir, sabedes que tuvimos o xuicio de estabilización e aí houve unha actuación contra o negocio dunha veciña que foi publicitado. Ahora publicítase estas actuacións, publicítanse na prensa, e aí estuvemos vendo que hai dous traballadores, que un é electricista e outro supostamente firmou o precinto dun negocio, cando todos sabemos que esa persoa non é técnico municipal.
Entonces, nos vimos a informar a esa veciña que pode emprender en calquer momento accións legais contra ese traballador porque non é técnico. E temos coñecemento que a técnico que tiña que estar non estaba nese momento no Concello. Entonces, para informar a esta veciña que non se tomen que aquí non pense en ningún traballador que pode facer o que lle dá gana. Despois tamén quero falar a miña decepción co goberno local, porque xa tuvimos o xuicio de estabilización, no que o Concello foi en contra nosa. É dicir, vimos os plenos, falamos de que aquí o tripartito contratou autónomos, e despois o partido que denuncia unha actuación que nos consideramos que hai varias persoas que non poderían estabilizar esos postos, facemos o contrario. Entonces, nese sentido, o secretario do Concello foi solicitado 2 veces que nos presentara o expediente de contratación e a motivación, o que nos confirma que o secretario que temos no Concello está facendo política. Porque a súa obligación é presentar unha motivación por que non se presenta ese expediente no xulgado. Ese non nos generou indefensión. O que tamén xa dicimos que esta técnico non cumple nin os requisitos para ser administrativa. Entonces, todos os veciños que teñan problemas a nivel de escritos, a nivel de urbanismo, poden tamén emprender accións legais porque esta persoa é a responsable de que os traballadores dos departamentos vayan ben. E este é o problema que temos no Concello. Sí, quédame un poquinho. Despois tamén que xa detectamos outra persoa. Deixeme acabar, fai tempo que non veño. Eu creo que lle interesan os veciños, alcalde. Temos tamén outra traballadora que xa detectamos, que é a técnico de administración xeral. É dicir, na que está ocupando unha plaza de urbanismo e supostamente fai de secretaria accidental. Nos tendría que explicar como unha persoa pode estar facendo 2 postos á vez. E consideramos un dos problemas, porque é unha das persoas que eu presentín unha impugnación cando foi o proceso de estabilización e firmou conforme non se presentara nada. Vale? Entonces, tamén vamos a informar os veciños desta responsable e que non entendemos cando unha persoa vai cerca dos 70 anos. Podemos entender que lle guste o traballo, que lle guste traballar, pero aquí, cando vimos o Concello, non a vemos no posto de traballo. Esa podería estar xubilada. Entonces, non queremos que se lle dé outra autorización. Queremos que aproveite a súa xubilación e despois, cando entremos nós aquí, que responda por lo que fixo estes últimos anos. Despois tamén entendemos, queremos falar do sucedido cos auxiliares de policía, no que firmou uns decretos no que o alcalde non lle dá as súas vacacións pertinentes, porque agora o problema da policía, señora Mariché, son os auxiliares que veñen a traballar en suyo. Ese é o problema da policía local. Son rapaces que están agora, que 3 rapaces teñen que presentarse agora unhas oposicións que podían estar estudiando e teñen o dereito das súas vacacións. E vostede negoulo. Se o problema da policía é ese, vaya por Dios, non fixo nada coa policía en todo o ano e foran a pagar os auxiliares. E nada, pois quería tamén acabar un poquinho co tema dos colectivos, que outro día fixeron unha pregunta sobre unha subvención dun club. Dicir, non me dá tempo ahora, pero para o seguinte pleno explicarei cal é o problema, porque está tamén dentro das persoas que están nese proceso de estabilización aquí. Se algún colectivo notou algo raro, que pensen que son as persoas que están no proceso de estabilización. E pouco máis, me despido, hoxe poden ver que o alcalde está solo, non ten o secretario. Bueno, pois xa sabe que tive unha reunión co secretario e os nosos técnicos xa lle dixen que saben o mismo máis que el. Entonces, isto debe ir a dicir que poñer o secretario por riba que interprete os plenos, con nós non. Hoxe está aí só, sin o secretario. Vale? E queremos que os veciños, cando veñan a falar, non lle comenten nada ao secretario. Xa pode pasar.
primeiro, consumiu o doble de tempo que permite o reglamento, son 5 minutos, consumiu 10, e segundo, o secretario só que ten que estar no pleno cando inicie o pleno. Xusto. O pleno iníciase. Logo, só lle pido que un pouco de respeto, simplemente eso. Moitas gracias. Hasta logo. Moi ben, vamos a dar inicio ao pleno ordinario do mes de setembro. O primeiro punto, 5404, aprobación da acta da sesión anterior. Hai algo? Todos de acordo? Queda aprobado de forma unánime. O punto 2, expediente 1863/2025, recoñecemento extrajudicial de créditos 10/2025. Sí, expediente foi dictaminado pola Comisión por unanimidade dos membros presentes. Estamos de acordo todos? Sí? Quedou de forma unánime. Vale. Punto 3, expediente 2676/2025, segunda modificación anexo subvencións nominativas, orzamento 2025. Sí, o expediente tamén foi dictaminado pola Comisión por unanimidade. Estamos de acordo? Sí, nada, simplemente puntualizar que no estamos de acuerdo. Obviamente estamos a favor de que se doten axudas para os deportistas por cambios de, neste caso tamén para a actividade social, pero bueno, temos que tamén facer reseña que no propio informe de intervención pues advierte que no caso de facelo desfavorable como fai é porque existen facturas que están dotadas sin crédito. Entonces, vamos a votar a favor, pero que non podemos perder de vista o que está dicindo neste caso a interventora con facturas que non teñen crédito e que deberían de ter previsión para que non fose así. Ben, para que todo o mundo nos entendan, decir, isto que se trae a pleno, pois, en primer lugar, pois beneficiario o colectivo solidario de galego co pobo saharaui, que normalmente todos os anos pois viñan un grupo de nenos e nenas e este ano pois por distintos motivos non puideron vir e o que decidimos foi por parte do Concello seguir mantendo con este colectivo, entendemos a necesidade que pode ter o que Solidaridade Galega co pobo saharaui e eses cartos se van a traducir en urxencia alimentaria nos campamentos de refugiados saharauis. Logo, entón, entendemos que eses cartos non creemos que non sería bo utilizalos para pagar facturas, sino que entendemos que xa que se utilizaban para traer esa crianza que non pode vir, pois o que vamos a facer é manter esa subvención e se vai a comprar alimentos para eses campamentos de refugiados saharauis. En segundo lugar, Alejandro López Meira, que se solicita a subvención porque foi a ese mundial xa unha vez rematadas o que foran as convocatorias, que estamos falando pois dun deportista que cun trasplante e que tanto ganou o campeonato europeo como despois segundo no mundial, e a competición foi despois da convocatoria. E no mesmo caso Lola Ferro Guiance, que tamén moitas das súas competicións foron despois de rematar a convocatoria. Sí, bueno, nós estamos de acordo coa proposta e vamos a votar a favor. Moi ben, unánime. Votos a favor? Vale, seguinte punto, o punto 4, expediente 1457/2025, modificación puntual número 15 do Plan Xeral de Ordenación Municipal para a descatalogación do ben 129 en Sinás, Raxó. Sí. A aprobación inicial unha nova modificación do pexón, a número 15,
consistente na descatalogación do ben 129 en Sinás. Trátase dun proxecto de iniciativa privada no que o promotor é quen impulsa, fai o proxecto, costea os trámites e o Concello cursa a petición á Xunta e a todas as sectoriais necesarias, costas, patrimonio, tal como recolle a Lei do Solo de Galicia. Neste caso, solicítase eliminar a catalogación dun pequeno número de eucaliptos existente ali en Sinás, así como de un monolito que non existe dende hai máis de 20 anos, polo tanto, realmente consiste en descatalogar un ben que está erróneamente catalogado. É unha modificación sen impacto ambiental sobre o solo, sobre a fauna, sobre a vexetación, xa que o conxunto de eucaliptos non ten valor, e a cambio terá un importante beneficio para a veciñanza, xa que suporá a cesión ao Concello de máis de 300 metros cadrados, coa que dotaremos de un espacio público, unha praza nesta zona de Sinás, ademais de contribuir á futura senda do litoral que unirá o Laño e Raxón. Esa é a proposta que traemos a pleno. Ben, ten a palabra a portavoz do NEGA. Sí, referente a este punto que se trae, queríamos facer constar que si os avalan a vostedes informes neste caso favorables. Hai un informe que se nos fai chegar, que está no expediente, neste caso o informe xurídico, que o propio informe recolle que non é favorable a esta proposta que vostedes traen. Entón, eu quería saber se existe algún informe como favorable en competente de materia de protección que avale pois a decisión que hoxe se vai a tomar desta modificación. Se mo podía aclarar en base, a motivar o voto que nos poidamos emitir. Non sei se mo quere aclarar na seguinte intervención. Sí, estamos ante unha modificación puntual do Plan Xeral e o catálogo que nada ten que ver coa realidade do que dixo a señora concelleira de Urbanismo. As modificacións puntuais as asume o Concello, que é o que di a lei, inda que sean a instancias de un interés privado. O expediente carece de informe técnico, non hai informe ambiental que acredita a pérdida dos valores ambientales, hai varias evidencias, o informe xurídico é moi claro, moi claro, ningún técnico acredita o interese público, calquer modificación puntual que se faga ten que estar completamente acreditado o interese público, ningún técnico informa ese interese público, que é unha condición obligatoria. Entendemos que é necesaria a avaliación ambiental e estrategia, pero eso xa o dirá a Consellería. Logo, o informe jurídico recolle unha sentenza do 2022 que fala dos valores ambientales. Non estamos a falar de uns eucaliptos, estamos a falar de algo moito maior. Logo lerei a ficha. Por lo tanto, se fundamenta a xustificación na necesidade de crear unha senda desde o Laño hasta Sinás, cando eso implica tirar casas, polo menos 5 que están en dominio público. Supoño que non será moi recomendable esa acción que vostedes xustifican como último término para conseguir isto. O propio Plan Xeral recolle a senda, o propio Plan Xeral grafía e recolle como espacio público esa plaza da que vostede alude e a senda litoral. Polo tanto, ese motivo é falso, que xustifican para o interés xeral é completamente falso, e logo a propia Lei de Costas garantiza a servidume de tránsito. O Concello mañán podería executar a Lei de Costas e facerse cargo da servidume de tránsito que garantizaría o paso da senda. Polo tanto, non hai interés xeral, non está acreditado, o informe xurídico é absolutamente demoledor. A sentencia do 22 fala dos valores ambientales que o Concello ten a obligación de defender, e estamos a falar de un interés meramente particular para a construción de dous chalés. Non hai interese público, o único interese é particular. Polo tanto, creemos que é un error, creemos que é ilegal, e o informe é completamente demoledor. Se falamos da sentencia,
fala en particular os seguintes extremos: conforme resulta del examen de las actuaciones administrativas, estamos ante un elemento de valor ecológico, paisajístico y ambiental ubicado en la punta de Sinás, lugar en donde convergen dos playas y que se divisa desde prácticamente toda la zona costera, lo que indudablemente aconseja la inclusión en el catálogo como protección ambiental, tal y como se señala en la ficha 129. Y el impacto ambiental y paisajístico que provocaría la construcción de dos viviendas no debe ser tolerado por la Administración en defensa del interés general. Isto o di un xuiz. Por lo tanto, o que vostedes están intentando facer é un pelotazo, é un erro, e espero que o corrixan. Sí. Vamos a ver. En realidade, alucinada estou aquí co señor portavoz do Partido Socialista. Tamén me sorprende a concelleira do Bloque Nacionalista. Vamos a ver, este goberno está, ante todo, a disposición da veciñanza. Este é un proceso reglado, transparente. Por eso estamos aquí, precisamente, neste pleno. De aquí irá ao informe ambiental, onde a tramitación do informe ambiental, onde se dictaminará se hai impacto ambiental ou non. O que facemos é tramitar como en este caso este particular en Raxó ou en calquer outro proxecto que se presente e que vexamos que é idóneo, non? Vamos a ver, vostede ben sabe que trátase de procesos complexos, que moitas veces se complican con trámites longos, con correccións, pero son procesos que son necesarios. E sorpréndeme moitísimo que me fale de valor paisaxístico. Exactamente a que se refire vostede con valor paisaxístico? Estamos falando duns, menos dunha, 7 eucaliptos creo que son. Vamos a ver, ese valor que tiña é o mesmo que teñen hoxe, que cando neste concello solicitaron a tala de varios deses eucaliptos e se concedeu o permiso sin facer ningún miramiento. É que, vamos a ver, un pouco de coherencia, señores e señoras. Coherencia, por favor. Entón, nos facemos este procedimento reglado coa normativa urbanística a disposición de todo aquel que como todo proceso urbanístico reglado por a exposición pública e a disposición de toda a cidadanía, o que quede constancia é que este goberno busca sempre mellorar apoio ao noso municipio, con traballo e transparencia, con ferramentas a disposición da cidadanía, como, por exemplo, o visor urbanístico, o inventario de camiños que está en marcha, e non lle den voltas e non falen de invencións, non introduzan conceptos erróneos porque non existen. Entón, aquí estamos a aprobación inicial dun proxecto, dunha modificación que se as administracións, se as organismos sectoriais aos que vamos a remitir consideran que non é posible, pois aquí viremos e dirase que non. Obviamente, sempre de acordo cos administracións sectoriais, costas, todos aqueles que interveñen nun proceso reglado e transparente. Señores, coherencia, están a falar duns eucaliptos, 7 penso que son, que están catalogados, a conto de que, señores, 7 eucaliptos catalogados, verdad? E que vostedes concederon, insisto, permiso para atalar varios deles, sen facer miramentos de ningún tipo, de acordo? Entón, consideramos que certamente aquí existe unha ficha sobre uns bens que non deberían estar catalogados e por eso estamos a tramitar esta modificación puntual. Nos estamos de acordo e pensamos que estamos a facer un urbanismo responsable para todos e ao servizo da veciñanza. Grazas. Sí, máis intervención? Sí. Eu antes de facer a miña intervención, moi a sabiendas,
quixen facer unha pregunta, porque quixen saber se vostede contestando a pregunta, pois eu podía así modificar a miña intervención. E fixenlle unha pregunta que na súa intervención ainda non me contestou. Eu pregunteille, e aparte vostede escoitou perfectamente a pregunta, que papel, que informe sostén esta decisión que vostedes hoxe traen aquí. Vostede di que hoxe aquí trae un trámite. Non, aquí non é un trámite, aquí hoxe temos que vir a votar. Non somos o órgano de máxima representación política e temos que emitir un voto. Temos que votar se estamos de acordo ou non estamos de acordo. Eu fixenlle unha pregunta e díxenlle, ten vostede ou existe algún informe que avale a decisión que hoxe se vai a tomar aquí? Vostede non me contesta se existe ou non informe. Emite a súa opinión, pero eu non podo emitir un voto en base á súa opinión ou en base a exemplos que me trae. Entonces, teremos que emitir un voto e decir, oi, pois mira, aquí hai un informe que é desfavorable, hai un informe xurídico que, ademais, explica que, bueno, Gregorio non lle dou lectura, pero eu podo dar lectura ao que pon o informe xurídico e pon o impacto medioambiental e paisaxístico que provocaría na construción de 2 vivendas unifamiliares non debe de ser tolerado por a administración en defensa do interés xeral. Neste sentido, o acto de proba ponse manifesto a 3 escasos metros do Penedo que se encontran os restos e que as vivendas proxectadas estarían situadas a un 3 metros do monolito que a ficha señala que está no medio de eucaliptal, como elemento protegido. Eu estou recollendo, non o digo eu, estou recollendo o que di o informe xurídico. E retomando o inicialmente exposto, a ficha que se lle asigna un grado de interés local e dun tipo de interés ambiental, prohibindo calquer tipo de edificación, elemento protegido, contemplando exclusivamente a súa reestruturación integral. E aínda, cando se fai constar no informe pericial que dito monolito está totalmente destruído, recoñécese que é certo que se conservan os restos visibles alrededor, o que sería alrededor do que sería a ubicación orixinal. Por consecuencia, sí que é posible ubicar o referido elemento protegido, sin esquecer no que non é único. Resulta evidente que a exclusión do catálogo deste ben en concreto exixiría unha motivación reforzada no documento que se presente para a súa tramitación, así como de informe favorable do órgano competente en materia de protección de patrimonio cultural. Isto non o di o BNG, isto é o que di o informe xurídico. E isto é o que eu precisamente lle preguntaba, se existe algún informe que de alguna maneira asente o que hoxe traen aquí. Vostede non me contesta, vostede non me aclara, entón, obviamente, pois nós teremos que emitir o voto en consecuencia do que vostedes hoxe aquí están traendo. O decía o portavoz do Partido Socialista, non existen informes favorables e non existe xustificado que cal é o interés público de realizar esta modificación puntual. Máis nada. A ver, evidentemente non son 2 eucaliptos, nin 6, nin 5. Vou a ler. Entre a ría e a carretera general ao oeste da playa, al norte, apartamentos de pouca calidade. Descripción do elemento. Pequena península con rocas, eucaliptos e pinos. Herba e un obelisco de cemento en el medio. Vistas de la ría, playa e muelle. Viviendas deshabitadas. Isto é o elemento protegido. É un entorno ambiental que merece unha protección ambiental. Isto non o digo eu, o di a ficha. Pero que para maiores, o TSJ se pronunciou sobre isto. E o TSJ, sentencia del Tribunal Superior de Justicia del 18 de febrero del 22, TSJ, en particular los siguientes extremos. Conforme resulta del examen de las actuaciones administrativas, estamos ante un elemento de importante valor ecológico, paisajístico y ambiental ubicado en Punta Sinás, lugar en donde convergen 2 playas y que se divisa desde prácticamente toda la zona costera, lo que indudablemente aconseja su inclusión en el catálogo como protección ambiental, tal y como se señala en la ficha 129, que leen antes, y el impacto medioambiental y paisajístico que provocaría la construcción de 2 viviendas unifamiliares no debe ser tolerado
por la Administración, el Concello, esta Administración, en defensa del interés general. Por lo tanto, o propio xuíz dice que o que está facendo vostede é ilegal, claramente. Din como xustificación que o desarrollo dunha senda, que é falaz, é mentira, porque no propio planeamento ven grafiada a senda de 6 metros, grafiada no planeamento, esa suposta plaza que di vostede, ben grafiado. Por lo tanto, non se acredita o interés xeral, se fundamenta nunha mentira, o informe xurídico é demoledor contra unha sentencia do TSJ, ni máis ni menos. Ademais, isto representa un agravio comparativo sin precedentes, porque calquer veciño perxudicado por un elemento patrimonial ou que sexa, ven aquí e solicita que yo modifiquen. Dice, non, que aquí iniciamos a tramitación. Non. Aquí o Concello declara que esa protección ambiental non merece a pena. E políticamente se toma un acordo que desarrolla unha serie de procedementos que teñen como obxectivo anular esa ficha do catálogo. Non é que aquí tramitamos e outros dirán. Non. O Concello e o Pleno é soberano e o Concello ten a obligación, según di un xuíz nunha sentencia, de defender o interese xeral, que non está acreditado. O informe jurídico é demoledor. Por lo tanto, eu tería cuidado co que aproban, porque é claramente prevaricación. Non se acredita ningún informe técnico que acredite o interés xeral, que é unha condición fundamental para unha modificación puntual. É un requisito indispensable acreditar o interés público. Neste caso, un xuíz lle dice non hai interés público. O que debe facer o Concello é defender esa protección ambiental. O agravio comparativo é máis importante, porque calquer veciño que teña condicionada a edificabilidade do seu terreno por unha cuestión do catálogo, pode vir aquí co mismo dereito a decir quíteme ese hórreo, quíteme ese cruceiro, quíteme ese yacimiento que quero edificar 2 chalés. E usted ten a obligación de facelo porque xa o fixo, o está facendo hoxe. Polo tanto, isto é moi grave. Vostedes farán o que consideren oportuno. Me parece ben, vostedes sabrán que son maiores de edad, en calquer caso. O que non se pode é contar mentiras, decir que son eucaliptos, decir que son cousas irrelevantes. Non. O xuíz dictamina que é un valor ambiental claro, que debemos protexer e que nós, os que integramos este Concello, e que o Pleno é soberano, temos a obrigación de defender o interese ambiental dese terreno. E aquí estamos defendendo intereses particulares para a construción de 2 chalés. Por lo tanto, evidentemente, votaremos en coherencia, votaremos en contra. Ben, para rematar e para pechar, fíxense vostedes que non somos transparentes, que hoxe aquí este punto nin tan siquiera había que traelo. É dicir, isto é un compromiso do equipo do goberno ante a transparencia e ante que nós nada temos que ocultar e por eso se decide traeros a pleno. Este punto non tendría que vir hoxe a pleno nin tan siquiera. Ainda podría vir no siguiente paso, pero decidimos, en este caso, traelo a pleno porque entendemos que é unha acción transparente e unha acción participativa. En segundo lugar, en Poio, por sorte, nos coñecemos todos. É relativamente pequeno, pero que resulta que en Raxó ainda máis pequeno, e nos coñecemos todos. Logo, escoitar a persoas falar de respeto urbanístico, de pelotazo urbanístico, de sentencias judiciais, home, un pouco de coherencia incluso. Logo, eu creo que antes de mencionar e de facer algunhas intervencións, había que facer reflexións e autocríticas, porque igual temos que falar de agravios comparativos. Igual non todo o mundo pode ter sentencias de derribo e que non se executen eses derribos. Logo, eu creo que ser un pouco respetuosos. Logo, este goberno, pelotazos, ningún. Transparentes, todos, porque hoxe non tiñamos que traer isto a pleno. O traemos por decisión propia do equipo de goberno porque nos gusta que sea participativo. Pero que non vamos a consentir é que nos veñan a dar leccións certas persoas, porque, repito, Poio pequeno e Raxó inda máis. E como todos nos coñecemos, que aquí veñan persoas a falar de sentencias judiciais. Teríamos que ver cantas sentencias judiciais están pendentes de cumplir en Raxó. Que se veña a falar de pelotazos urbanísticos, podríamos falar de varios en Raxó. E de preocupación polo urbanismo en Raxó, podríamos falar moito. Logo o que pido é polo menos un pouco de coherencia e respeto.
Un pouquiño. Ben, vamos a votar. Me gustaría por alusións... Non mencionei a vostede, non sei se dá por aludido. Non me dou por aludido. Perfecto, vamos a votar. Eu quero falar deste tema. Vamos a votar. Votos en contra? Votos a favor? Moi ben, queda aprobado. Seguinte punto. Punto 5. Expediente 3063/2025. Moción BNG sobre a vaga de lumes forestais que asolou Galiza no mes de agosto e as medidas necesarias para evitar que se repita esta catástrofe mediante unha política de prevención e unha xestión integral do medio. Ten a palabra a portavoz. Hai que ratificar. Sí. Foi incluída no orde do día, pero non se dictaminó por comisión, ainda que sí que Estamos de foi. acordo. Hai que ratificar. Sí, creo que estamos todos de acordo en eso. Sí? Sí. Sí, sí. Vale. Ten a palabra. Sí, grazas. Traemos esta moción que, como ben din o seu título, precisamente o carácter da mesma é solicitar á Xunta as medidas pertinentes precisamente para evitar que esa vaga de lumes pois volva a asolar outro verán o noso país. E tamén porque tomar esas medidas preventivas tamén vai a evitar pois que non suceda, obviamente, no Concello de Poio. Está claro que non podemos mirar para outro lado, que é unha problemática que nos atinxe a todos e por iso hoxe decidimos traer esta moción que recolle diferentes acordos en base ao que creo que todos coñecemos que aconteceu este mes de agosto, que unha vaga de lumes pois asolou diferentes territorios de Galiza e onde quedou demostrado pois que evidentemente faltaron recursos tanto personais como materiais para poder afrontar os mesmos. O que queremos é precisamente demandar máis políticas forestais, máis medios, máis recursos e por iso facemos a través desta moción. Os acordos que hoxe queremos que se tomen neste pleno son os seguintes. Primeiro, instar a Xunta de Galiza a inmediata posta en marcha dun fondo de recuperación económica, social e ambiental. Xunta Estado, para facer fronte aos danos da vaga de lumes. Este fondo deberá incluir axudas directas de ata 200.000 euros para a reconstrucción de vivendas, unha chega de hasta 6.000 para autónomos, pequenas e medianas empresas, economía social, coa mínima burocracia posible. E ten que ser un feito real, non unha promesa manifestada, senón que un feito que esas persoas poidan poder acceder a esas axudas. Urxir tamén a Xunta de Galiza por en marcha un plan de emprego verde de restauración ambiental dentro de todas as áreas que foron asoladas polo lume, que se centraría na restauración ecolóxica, na protección da biodiversidade e da recuperación dos solos. Demandar tamén a Xunta a aprobación dunha moratoria inmediata as novas plantacións de eucalipto para reconducir a política forestal cara a un modelo de monte ordenado e multifuncional que xere riqueza e que sexa máis resiliente fronte aos lumes. Isto quere decir executar políticas forestais pois que permitan poñer o monte a funcionar. Instar tamén a Xunta de Galiza a duplicar os fondos de prevención nos próximos anos, exixir o reforzo e a profesionalización dos servizos de prevención e extinción, incluindo a creación de 70 brigadas móviles de vixiancia, dotación de medios e de equipos adecuados para o ataque dos grandes incendios. Tamén garantir a mellora das condicións laborais do personal do servizo. O que pasou tamén este mes de agosto e que escoitábamos na Xunta que se demandaba e se solicitaba máis infraestructuras cando non había personal para poder asumir esas infraestructuras ou que moitas veces se tiña que descansar un personal, pois non había como podelo sustituir e o mellor pois non podía salir un helicóptero, por exemplo, e destes casos eu estoume facendo exemplo das moitas manifestacións que fixeron chegar os profesionales que traballan na extinción de lumes. Instar tamén a Xunta que revise o marco competencial actual en materia de prevención e defensa
defensa contra os incendios forestais, nomeadamente en relación coa xestión das redes secundarias de faixas de biomasa, co obxecto de que sexa a propia Xunta quen asuma a execución subsidiaria das tarefas de limpeza nos casos de incumprimento por parte dos titulares e nas parcelas de propiedade descoñecida. Demandar tamén ao Goberno galego que impulse a rehabilitación socioeconómica do rural, promovendo a mellora dos servizos, o incremento do financiamento dos concellos e alternativas productivas sostíbeis que fomenten a mobilización de terras para a produción sustentável de alimentos. Demandar tamén a asunción de responsabilidades políticas por parte dos máximos responsables do Goberno galego, comezando polo seu presidente Alfonso Rueda, pola xestión absolutamente neglixente que tiveron cos lumes que asolaron os diferentes territorios galegos, e por converter esta vaga de lumes nunha auténtica catástrofe que podía terse evitado si se levara unha xestión de prevención e protección dos nosos montes. Máis nada, por agora. A palabra o portavoz do PSOE. Sí, bueno, estamos ante unha catástrofe ambiental, económica e social sin precedentes. Arderon 100.000 hectáreas, incendios, son os incendios forestais máis graves que se produxeron en Galicia. A Xunta céntrase evidentemente na extinción, non na prevención que debería facer. Hai un problema de planificación e de deseño claro e evidente, chega tarde en canto a inversión, en canto a políticas de prevención, eso, claro, evidentemente se paga, non? Todos recordamos de nenos a existencia de numerosos cortalumes en todo o territorio galego, e vemos como ahora esas labores que se facían e sempre se viñan facendo non se fai, non? Céntrase, polo tanto, na extinción, lexos de centrarse na prevención. Logo, as propias brigadas se contratan con contratos temporais, con fixos discontinuos durante períodos moi concretos, o que non permite planificar, coñecer o territorio, establecer estrategias ben definidas, non? Faltan políticas ben orientadas precisamente na prevención. E logo, cando acontecen os fumes, pois se produce unha xestión claramente caótica e irresponsable, non? O señor Rueda e os dirixentes do Partido Popular da Xunta foron totalmente incapaces de xestionar esta vaga de lumes, e o único ao que se dedicaron foi a enganar, a ocultar información e a improvisar en plena emerxencia, demostrar que non están á altura. Ao mesmo tempo que o Goberno galego lle reclamaba máis medios ao Estado, a Xunta retiraba bombeiros das 4 provincias, sin que ninguén entendese nada, algúns deles recibindo a orden de volver cando estaban de camiño de volta. Os brigadistas alertan de que centos de postos sin cubrir impulsan el avance de los incendios en Ourense. Pero non só tiñas motobombas paradas por falta de condutores, sino que o negaba, e mentras tiñas motobombas paradas pedíalle máis ao Estado, non? Esta resposta este sinsentido dunha responsabilidade política e un cálculo partidista, que é o que suele fomentar o Partido Popular, que na oposición son uns fenómenos, pero cando lle toca gobernar, pois demostran as súas carencias, e temos, para exemplo, este Concello. Primeiro recortan, logo desorganizan, e cando todo se complica, culpan o Goberno central. Cando as competencias son claramente autonómicas, eles derivan a responsabilidade a terceiros, como fan sempre. Non sei para que queremos o Partido Popular na Xunta, si cando teñen que afrontar as necesidades propias das súas competencias renuncian a eles para culpar aos demais, non? O PP, a receta nunca cambia. Cando hai crise, primeiro miran para outro lado, non fan nada, e despois culpan ao Goberno. Tamén a Xunta, saleu en medios, é dicir, isto está claramente acreditado. A Xunta pide motobombas ao Goberno, mentras as suyas pasan turnos enteros aparcadas por falta de personal. Negouno e logo tuvo que admitilo. A Xunta ocultou 447 incendios no que vai de agosto. Negan a realidade, chegou a decir a Xunta de Galicia que a maioría que eran pedras e ervas, non? Eran 6 eucaliptos, non? Decía que a maioría eran cousas irrelevantes. E así estamos, é dicir, non hai unha solución
que se plantexe no horizonte, cando tuvemos a experiencia do 2006, cando o goberno da Xunta daquel momento do bipartito levaba escasamente 9 meses no goberno, a súa posición foi durísima, chegaron a culpar ao goberno das mortes e demais, se fixo un plan tremendamente exhaustivo sobre a planificación na extinción de incendios. Plan que non se cumple. E non poden decir que sean novos, que leven 9 meses, un ano, non. Levan gobernando xa desde o ano 2009. Polo tanto, o mínimo que se exixe a un goberno serio, responsable, un goberno que leva gobernando moito tempo e que teñan unha clara planificación en canto a prever o que todo o mundo sabía que iba a pasar. En calquer caso, recordo que meses antes o señor Rueda salía públicamente a decir que tiña o sistema de prevención de incendios e de extinción máis completo de toda Europa. Ten a palabra portavoz do Partido Popular. En agosto, Galicia, sobre todo a provincia de Ourense, sufriu a peor vaga de incendios da súa historia. Foi unha situación extrema que afectou tamén a outras comunidades, a Portugal, onde no 2025 podemos decir que tivemos a maior superficie queimada da nosa historia. As causas, segundo esta moción, por culpa da Xunta e do Partido Popular. A verdade é que, segundo os expertos, é que foron 3 os factores principais: a actividade incendiaria, as condicións climáticas e a situación demográfica do rural. Isto provocou, como dicía, unha situación nunca vivida. En agosto producíronse 673 lumes, algún día máis de 30 lumes iniciados no mesmo día. E no que se refire a apoio, este verán houbo lumes moi puntuais que afectaron aproximadamente a 0,2 hectáreas. Para que se fagan unha idea, nos incendios do ano 2006 en Poio arderon 1.200 hectáreas, unha terceira parte do noso territorio. E, como saben, Poio é un dos poucos concellos con brigada propia de prevención e defensa contra incendios e fomos o primeiro da provincia de Pontevedra en poñela en marcha. E foi coa colaboración da Consellería de Medio Rural. Vaya por diante as grazas a eles, aos voluntarios de Protección Civil e Garda Civil, que tamén por iso son merecedores desa medalla de ouro que hoxe nos enche de orgullo, e a todos os servizos e forzas de seguridade que axudan no noso municipio. Así que Poio fixo os deberes e coidamos que Galicia tamén, porque foi unha situación excepcional e Galicia respondeu. E ao fronte estuvo o goberno galego, que despregou o maior dispositivo da historia cunha máxima prioridade: defender as casas e as persoas. En este sentido, destacamos que coa extensión a virulencia dos lumes que tivo Galicia non houbo unha soa víctima mortal e mesmo o número de vivendas afectadas foi moito menor que noutros lumes, o que fala desas prioridades claramente. Ademais, tan pronto como rematou o peor dos lumes, o presidente da Xunta volveu aos lugares máis afectados, non coas máis baleiras, senón coas axudas convocadas e concedidas, e medidas para o futuro xa aprobadas. De feito, o 29 de agosto aprobaron xa as primeiras medidas con importes récord e hoxe mesmo, apenas un mes despois dos lumes, xa cobraron os propietarios de 20 vivendas afectadas, 4 negocios e 13 tecores. Por iso, teño que dicir que esta moción peca de vantaxista. Mandáronlles a vostedes dende Santiago un texto xenérico xunto coa convocatoria xa a manifestación e coa pancarta, e non lles importa o máis mínimo o que se fixo ou que se vai a plantexar para o futuro. De feito, piden acordos, sinto decir, que xa estaban en marcha a semana antes de presentar a moción. Falan de incluir axudas de ata 200.000 euros para reconstruir vivendas, cando as contías que ofrece Galicia son maiores, e ademais
en 20 dos casos xa están concedidas e están pagadas. Non quero recordar noutros lugares de Canarias que siguen esperando as axudas. Falan de aprobar unha moratoria, que dicía a señora Caldas, para as novas plantacións de eucalipto, pero, señora Caldas, esa moratoria está en vigor dende o ano 2021, e sen entender que nestes incendios non arderon eucaliptos, porque non supuxeron nin o 1% da superficie da provincia de Ourense en eucalipto. Falan de duplicar o fondo de prevención, que xa está, insisto, aprobado antes de que vostedes presentaran a moción. Falan de cambios no sistema de xestión das franxas, que tamén foi aprobado, xa que a Xunta asumirá a limpeza dos concellos de menos de 10.000 habitantes, dende estes lumes deste verán. Demandan a revitalización do rural e voulles dicir unha cousa. A mellor forma de que o rural este coidado é que a xente viva nel e que sexa produtivo. E aí se ve a gran diferencia entre as súas políticas e as nosas. E tamén pode se ver neste Concello e neste pleno incluso, porque mentres nós apoiamos as empresas que existen e dan traballo e futuro a moitas familias, vostedes queren pechar, como vimos aquí neste pleno en varias ocasións. Obviamente, o Partido Popular non quere iso. Mesmo onte o Consello da Xunta anunciou a aprobación inicial do plan estructurante do polígono de Fraga Moreira, que se vai a facer realidade con impulso da Xunta e do Goberno de Ángel Moldes, e que vai supoñer a revitalización do rural, precisamente para facer fronte á despoboación. Son estas as políticas que axudan ao rural e ao emprego. Moi ben, ten a palabra a portavoz Menega. Nos non decimos que sexa culpa do goberno galego. Nos o primeiro que traemos con esta moción son propostas. E despois das propostas pedimos que quen tenga responsabilidade a asuma. En este caso, quen tenga responsabilidade é a Xunta. Non podemos decir que asuma a responsabilidade do Concello de Poio, porque neste caso non a ten. Entonces, o que pedimos é que asuma a responsabilidade quen a ten. Vostede di que vimos cunha moción xenérica e vostede ven cunha resposta xenérica tamén. A vostede lle mandan de Santiago que ten que responder cando vimos aquí os do bloque e presentamos a moción. Entón, se falamos de xenérico, falemos de todo. Di vostede que as axudas xa están pagadas. Bueno, iso di vostede. Eu dixen na miña intervención que o que non estamos dicindo é que sean promesas, sino que sean efectivas e que sexan reais. Seguramente que todas esas persoas de 144 casas que foron afectadas, a día de hoxe hai que preguntarlle se realmente cobraron as axudas ou non. Vostede di tamén que vostedes son un exemplo de querer facer un monte productivo, porque se hai un monte productivo, vostede entende que o que hai que intentar é incentivar que a xente viva no rural. Eu estou de acordo con vostede, efectivamente. O que temos que intentar é que o rural non quede deshabitado, que a xente aposte por o rural e que teñamos un monte productivo. E para ter un monte productivo hai que activar o monte e para iso hai que poñer medidas en marcha. E vostedes que están aquí no Concello saberán precisamente que os concellos tamén necesitan desa axuda e dese financiamento, vale, para poder pôr en marcha políticas forestais. Esta moción ou esta petición non ven extemporánea, inda que vostede di que xa se tomaron acordos. O que quere decir, e o dixen o inicio da miña intervención, é que temos que seguir solicitando todas estas medidas precisamente para evitar que suceda o que sucedeu, que foi, ademais, catalogado como unha catástrofe peor que os lumes de 2006. Vostede facía referencia ao que asolou o Concello de Poio. Efectivamente, neste caso, o Concello de Poio non foi afectado, pero a catástrofe a nivel galego foi moito maior que a de 2006. E iso non o digo eu, iso o din profesionais que evidentemente foi unha catástrofe das peores que sufrimos. Eu teño claro que vostedes non van a apoiar a moción, precisamente porque pedimos responsabilidades á Xunta de Galiza, pero nós lle pedimos responsabilidades a quen as ten.
e pedimos as políticas e facemos propostas e non o decimos agora, o vimos dicindo de sempre, pero precisamente cando suceden as cousas é cando hai que recordarlle o que teñen que facer para evitar que estes lumes pois volvan a acontecer e para evitar tamén que poidan acontecer aquí no Concello de Poio. Fai nun pleno ou dous plenos preguntábamos precisamente por servizos como viña sendo o servizo do Concello de Sanxenxo, o servizo que tamén en moitos casos, inda que é un servizo que está confinado, vou rematando, é un servizo... Non, xa estou no segundo turno. Ben, pois entonces sigo no último turno. Ben. Sí, bueno, estamos a favor da moción, estamos a favor dos acordos. Se dixeron aquí unha serie de imprecisións sorprendentes, como que hai axudas para a vivenda de 200.000 euros, cousa que é insólita. O máximo que aparece na convocatoria de axudas para a vivenda é 19.000 euros. Logo, se buscas, en canto a publicidade, aparecen Telecinco 155, El Confidencial 112. Bueno, a nivel mediático si hai diferentes. As axudas de vivenda rematan nun mes, as de explotacións agrarias, explotacións agrícolas e determinados enseres, espacios protegidos, acaba hoxe precisamente. Quero dicir, os datos que dá non se corresponden coa realidade, estamos acostumados a que utilicen a propaganda e a que utilicen a mentira como xustificación para os seus actos, pero a realidade non é esa. O que se demostrou precisamente o que se demostra sempre, é dicir, son tremendamente competentes na oposición, tremendamente exixentes na oposición, tremendamente rigurosos cos que gobernan cando están na oposición, pero cando lle toca demostrarlo son tremendamente ineficientes e nada do que decían se cumple cando teñen que demostrar precisamente esa competencia. E iso se reflexa tamén nos incendios, é dicir, estamos acostumbrados a ver actuacións do Partido Popular donde non están á altura das expectativas, non están capacitados para levar a cabo executar a súa responsabilidade. E, neste caso, pasa exactamente o mesmo. Son a lei do embudo tremendamente intolerantes e tremendamente rigurosos cos demais, para eles o lado ancho, pero tremendamente laxos cando teñen que demostrar a súa competencia, como pasa precisamente no Concello de Poio. Se analizamos o que se decía na oposición, era un discurso tremendamente exixente, competente, de capacidade, cando veñen a gobernar e o teñen que demostrar, vense as súas limitacións e que nada do que decían na oposición era certo, nada ten que ver co que fan cando están no goberno. Polo tanto, estamos tremendamente acostumados. O tema das axudas sabemos, esperemos que veñan novas axudas, porque as que están en vigor, xa digo, non responden ás expectativas, nin resolven o drama de todas as vivendas que arderon, de personas que perderon absolutamente todo na vaga de incendios e que non foron enormes poblados, núcleos de poboación que non tuveron ningún tipo de asistencia por parte da Xunta de Galicia. Por certo, se non chega a ser pola UME, que vostedes decían que era un capricho faraónico do señor Zapatero, Galicia seguiría ardendo a día de hoxe. É o mejor servicio de emergencias. Non ten estudiada ben está claro, en a moción nin as axudas aprobadas e otorgadas da Xunta de Galicia. Sí, efectivamente, por eso lle digo que non o ten ben estudiado. É importante esta moción que é redactada dende Santiago trasladala aquí, non? Con perspectiva local, apoio e histórica, non? Como lles dixen, os lumes este ano foron complicados, sobre todo en Ourense. Poio fixo os seus deberes cunha brigada municipal propia antiincendios posta en marcha por este alcalde, Ángel Moldes, coa colaboración da Consellería de Medio Rural. Evidentemente, esa brigada non é o único factor, moitos son os factores para que este ano en Poio o lume queimase 0,2 hectáreas.
que, por certo, inmediatamente a Garda Civil detivo a persoa responsable dun deses incendios. O que pasaba é importante, dicía, a perspectiva histórica. Que pasaba en Galicia nese ano que todos temos na mente, o ano 2006, no que se queimaron 1.200 hectáreas de pollo, é dicir, unha terceira parte da superficie do noso concello. Pois isto nos vai a permitir ver a diferencia na forma de actuar, porque nese momento en Poio gobernaba o BNG, en Santiago gobernaban xuntos o BNG e o Partido Socialista, en a Moncloa tamén estaba Zapatero, e como Sánchez hoxe, apoiado por 2 deputados do Bloque. Entón, en Poio, insisto, a superficie queimada foi 10.000 veces maior que este ano, unha terceira parte do concello, volvo a repetir. En toda Galicia queimáronse cerca de 100.000 hectáreas e houbo 4 falecidos, como xa dixen na outra intervención. Pois ben, en Poio, o goberno do BNG ese ano negouse a pedir ningún tipo de responsabilidades, ni tan siquiera, bueno, na hemeroteca estuve investigando, ni tan siquiera convocou un pleno extraordinario. Aquí temos a noticia de ese 22 de agosto de 2006, xa digo, nada de responsabilidade de ningún tipo, nin para o BNG en Santiago, o BNG e o PSOE, nin en Santiago, nin en Madrid, medios, nada que ver, non houbo nada que ver cos medios que se despregaron este ano, pero que ademais, insisto, o PSOE e o BNG chamaban daquela terroristas ambientais os que fixeron os incendios, que ademais eran do PP, os terroristas ambientais no 2006 eran do PP. E, bueno, recortaron fondos na Operación Centinela, no número de brigadistas, por certo, non interrompiron as vacacións, capítulo aparte merece a plataforma aquela de Nunca Máis, que pouco tardou en manifestarse para botarlle tamén a culpa ao PP dos incendios do goberno do PSOE e do BNG. Entón, ardeu unha terceira parte de Poio, morreron 4 persoas en Galicia, isto tamén, e ninguén pediu perdón, nin asumiu responsabilidades, e agora piden responsabilidades. Que responsabilidades pediron daquela en Poio, en Galicia, en Madrid, daquela que dicían que a culpa era do PP, cando estábamos na oposición? Moitas cousas cambiaron en Galicia, en Poio, dende ese ano 2006, a verdade é que sí. Hoxe sabemos que precisamos de políticas útiles, de unidade, de rigor, para facer frente, para ter cercanía cos afectados, para ter capacidade de responder. Insisto, o 29 de agosto estaban aprobadas as axudas, un mes despois están concedidas 20 axudas a vivendas de 200.000, repase ben, revise ben as cuantías, que estás a confundir coas cuantías da súa ministra. Revise ben, por favor. Esa é a verdade. O que non necesitamos son mocións que nin sequera se molestan en ver o que está aprobado, verdade? O que está en marcha. E son só unha excusa para ir coller a pancarta dos mesmos que cando Poio ardeu quedaron calados. Moi ben, ten para pechar a palabra a portavoz do BNG, que foi a promotora da moción. Sí, a voceira do Partido Popular facía mención a que fixemos nós no 2006 e que fixeron vostedes. Eu sí que lle podo decir o que fixeron, porque aparte saliu en todas as portadas, o que facía o que despois foi o presidente da Xunta e agora se presenta para ser presidente do Estado español, coller unha mangueira e facer que estaba apagando o lume para aproveitarse da desgracia que estaban sufrindo os demais para intentar ganar as eleccións, facer un amago de que apagaba. Iso foi precisamente o que fixo o que despois foi presidente da Xunta e agora quere ser o presidente do goberno español. Ese, pois, era precisamente do Partido Popular. Fíxese o que fixo no 2006. E cando entrou, precisamente, despois de facer esa exhibición de querer apagar os lumes sin ir preparado para o mesmo, xusto chegou a Xunta de Galiza e o primeiro que fixo foi recortar todos os recursos, tanto en personal como infraestructuras, terminar con unha das empresas de xestión pública que ademais xestionaba todo o que tiña que ver coa política forestal, como podía ser SEAGA, e outras moitas máis cousas que precisamente fixo
cando entrou na Xunta. Primeiro fixo paripé no 2006, xa que fai mención, e despois elevou adiante todos eses recortes. E vostedes, cando chegaron aquí, o primeiro que fixeron tamén foi privatizar o servizo das brigadas. Eso tamén hai que recordarlo. Pero tamén decía a voceira do Partido Popular que cando foron a vaga de lumes ou que en Poio non tivemos, por sorte, e que non teñamos, vaya sempre por diante, porque que temos voluntarios que poden facer ese traballo. Pero, mire, voulle dicir unha cousa, precisamente para evitar que personas de maneira voluntaria, desinteresada e altruista teñan que ir a pagar a vaga de lumes, precisamente para evitalo hai que tomar medidas, e hai que tomar medidas facendo políticas forestais, elevando medidas de protección, levando medidas de prevención e apostando por profesionais forestais como estamos aquí recollendo. Vale? O que non podemos é pretender que de maneira os voluntarios de maneira desinteresada veñan a solucionar o que a xestión das institucións non saben realizar, porque iso non soluciona o problema. Dito isto, nos seguimos mantendo, como non podía ser de outra maneira, os acordos que aquí traemos. Entendemos que vostedes non van a votar a favor porque lle preocupa que nos metamos co Partido Popular e que digamos que a Xunta ten responsabilidades. Vostedes votan pensando no seu partido e non pensando no que lle atañe aos veciños de Poio. E antes de rematar, que me veo agora que o quería decir na miña intervención, nos amosamos tamén a nosa preocupación, fai dos plenos, preguntamos de que maneira afectaban os servizos e a precariedade que neste momento están tendo os servizos de emerxencia de Sanxenxo. Preguntábamolo aquí porque evidentemente cando ocorre algo neste concello eran uns servizos que tamén viñan aquí e auxiliaba, aínda que non dependan do Concello de Poio, sí que teñen dependencia coa Xunta de Galiza. E nos poñíamos esa pregunta e preguntábamos porque temos que ser previsores, saber o que pode acontecer en Poio e saber con que medios contamos. E creo que o decía Gregorio, e o volvo a decir eu, cando vostedes estaban na oposición parecían moi preocupados en como íbamos a resolver todos os problemas que se daba cando había un lume en Poio. E agora parece que non están preocupados e agora parece que non lle importa pois que cando veñen de Ribadumia que si tardan, que tiñan que non tardar tanto, porque sabemos que esa tardanza se dá, cando, ademais, agora xa non contamos con ese auxilio que contábamos antes, que era que viña de Sanxenxo. Todas estas cuestións que tamén afectan a Poio tamén nos preocupan. E por iso, precisamente, con máis recursos e con máis financiación da Xunta de Galiza, pois tamén vai a ser bo para o Concello de Poio. Por iso lle pedimos que voten pensando nos veciños e non pensando nas siglas do Partido Popular. Mais nada. Como un dato do incendio maior que tuvemos en Poio, seguramente mentre vostedes estaban na cama, eu desde as 2 da mañán hasta as 5 estuve ali no poblado do Bao, e solo para darlle un listado dos medios, había, 3 dotacións da Garda Civil, 2 camións de bomberos do Concello de Pontevedra, un vehículo de bombeiros, en este caso do consorcio de Sanxenxo, 2 do consorcio do Salnés, 2 voluntarios de Protección Civil de Pontevedra e 3 axentes gardas forestais e unha brigada de axentes forestais. Eu quero dar as gracias a todos os servicios porque en 20 minutos tiña un incendio controlado, despois hubo que facer unha labor de prevención e en 40 minutos tiñan a persoa autora do incendio detida. Logo, creo que os medios foron os adecuados e así se demostrou porque un incendio que podía poñer en perigo a vivendas, en este caso, quedou establecido e controlado en 40 minutos. Logo, eu lle podo decir, estuve ali desde as 2 da mañán hasta preto das 5 e creo que os medios que se dotaron ali foron importantes por parte da Consellería, por parte da Garda Civil e tamén agradecer a colaboración do Concello de Pontevedra, do Concello de Sanxenxo e de outras dotacións que estuveron ali presentes. Porque vostede non sabe onde estaba. Non fixe a afirmación, pregunto que o mellor estaría, eu estaba ali. Claro, entonces, vostede estuvo ali? Pero estivera ali, pero quero decir, vostede fai unha afirmación e di, mentres vostede estaba na cama, entonces, eu lle pido
que ademais que me parece Claro, pouco eu elegante, simplemente- pido que retire porque Claro. non lle teño que decir onde estou a vostede, pero evidentemente simplemente lle digo, para cando se fan afirmacións, retire. lle digo que en Claro, ese momento, pero ali, vostede eu pode, estaba ali. vale, vostede pode decir que eu non estaba ali ou que vostede perfecto, non me viu, pero non lle faga retiro, alusións non, de me que refiero, lle retiro porque é unha expresión, decir, lle retiro sin ningún problema, decir, vostede non estaba ali, eu sí, e lle podo decir as dotacións todas que estaban ali nese momento. Moi ben. Vamos a votar. Votos en contra. Votos a favor. Son 10 en contra. Sí. O sea, queda rexeitado. Sí. Ben, siguiente punto, actividade de control, punto 6. Sí, pero van ahora ou vai? Va despois, por eso. Sí, vale. No, vai antes, pois. Sí? Sí. Vale, pois hai unha moción por urxencia do Partido Socialista. Primeiro votamos o que é a inclusión. Sí, todos a favor. Sí, estamos de acordo. Se quere justificar a urxencia. Estamos de acordo, non hai problema. A ausencia é que, bueno, estes días hai un problema na asistencia primaria no centro de Alafans. Vale. Ben. Ten a palabra o portavoz do Grupo Socialista como promotor da moción. Moi ben, grazas. Vamos a ver, presentamos esta moción sobre a situación crítica da atención primaria en Pollo. Estos días hubo unha serie de incidencias no centro de Alafans que se veñen prolongando no tempo. En moitas ocasións temos traído mocións con respecto á atención primaria no noso municipio, pero digamos que estos últimos días chegamos a un nivel de problemática e de conflictividade que non tiñamos visto en tempos anteriores. Un problema grave de asistencia a veciñanza na atención primaria, peche da xenda, que é un término que lle chama moito a atención a veciñanza na medida que tiña en moitos casos concedida unha cita e se lle chamaba para postergala ou para anulala. Faltan médicos, evidentemente, en todo o Pollo, pero especialmente porque non repoñen en vacacións, non repoñen as baixas, pero especialmente o conflito destes días se circunscribe ao centro de Alafans. Teñen uns ratios insultantes, un ratio de médico por habitante completamente abusivos, que estamos ao redor de 1.450 veciños por médico, cousa que non é normal, non tendo en conta que ten unha plantilla de 6 médicos. Pero claro, esta plantilla, un está de baixa, sin repoñer, outro está xubilado sin repoñer, outro está compartido con Conbarro e outro está reducido. Polo tanto, nestas condicións a asistencia primaria é claramente deficiente. Estamos convencidos de que isto forma parte dunha estrategia que vimos denunciando desde hai moito tempo de degradación da atención primaria en beneficio da iniciativa privada. E a todos nos ven a cabeza Quirón e estas empresas de asistencia sanitaria, e sabemos que a atención primaria é a joia da corona da nosa sanidade. O elemento diferenciador de que situou a España como o segundo país no mundo con maior esperanza de vida é precisamente este invento maravilloso da atención primaria. Unha atención cercana, próxima, que coñece a familia, que ten unha asistencia continua prolongada no tempo. Isto era o que derivaba nun sistema sanitario exemplar no mundo. E agora vemos como isto, a atención primaria, se está degradando a pasos asidantados. E non valen disculpas, non valen excusas. A Xunta e os Sergas, que a entidade, a institución responsable que ten a competencia en canto a sanidade, ten que adoptar medidas. Exiximos tamén e lle pedimos ao alcalde que, como representante dos veciños de Pollo, inste ao seu partido, inste a Xunta de Galicia e inste aos Sergas a adoptar dunha vez por todas medidas determinantes para resolver este problema. Sabemos as consecuencias que ten
en canto ao empeoramento das patoloxías, unha asistencia primaria deficiente, donde as enfermedades se cronifican, donde se colapsa precisamente o seguinte escalón, que é urxencias, donde se colapsa moitas enfermedades que se podían resolver en atención primaria cronifican, polo tanto, hai que intervir, o que implica de gasto e de maior penalidade en canto ao tratamento. E logo, bueno, pois vemos que tamén non hai avances en canto ao novo centro de saúde, non? Vemos que estaba comprometido cos Sergas o inicio da execución dese proxecto do centro de saúde. Hai diferentes manifestacións públicas que así o acreditan, se lle puxo a disposición un terreno que eles consideraban óptimo para desenvolver o centro de saúde. Podemos decir que a un veciño que lle diga de que nos vale ter un novo centro de saúde se non temos médicos, non? Bueno, isto non é de todo certo, porque un novo centro de saúde implica unhas instalacións mellores que xa, por exemplo, nos permitía ter uns servizos para os que sí hai persoal: fisioterapia, odontoloxía, gimnasio, traballo social. Se tuviéramos espacio, en Pollo teríamos estos servizos, porque aí sí hai dotación profesional para cubrir esos postos. Logo, para Pollo, no concurso de traslados, sí hai personas para suplir o turno de mañán, pero non hai polo de tarde. Se houbera espacio, se aumentaban as consultas de mañán, polo tanto, se atendía a maior población. Logo, o centro de saúde é necesario na medida en que a poboación aumenta, e aumenta, ademais, de maneira significativa precisamente nesa zona do Concello onde sirve maioritariamente Anafans. Polo tanto, un novo centro de saúde tamén facilita que novos médicos no concurso de traslados pidan como destino Pollo na medida en que o traballo é máis cómodo, as instalacións son mellores, os servizos son mellores, a atención é mellor. Polo tanto, un novo centro de salud facilita máis médicos. Eso sabemos que é así. Bueno, polo tanto, instamos a Xunta a que adopte medidas, instamos ao Concello a que faga valer os intereses do noso municipio. En ese sentido, presentamos esta moción que consideramos moi necesaria. Ten a palabra o portavoz do BNG. Sí, grazas. Bueno, eu como usuaria de Anafans, imagínome que todos os que estamos aquí somos usuarios da sanidade pública de Pollo. Non sei por que se ríen ustedes. Pensaba que era o turno dele. Que? Pensaba que era o turno dele de falar. Pois sí que se estaba rindo pola intervención. Bueno, pois como ben decía, que todos os que estamos aquí somos usuarios da sanidade de Pollo. Concretamente son usuaria de Anafans e, sufrimos día a día precisamente as consecuencias de cando non se sustitúen os facultativos en vacacións. E precisamente o que ven pasando durante todo este mes de agosto, que temos o centro de saúde pechado. Non me vou a esquecer de falar dos outros centros tamén de Pollo. Vou falar neste caso de Anafans. Temos o centro de saúde pechado pola tarde, sin posibilidade de poder ser atendidos, cunha lista de agarda de máis de 20 días, incluso chegou a estar casi en 25 días no mes de agosto, coas urxencias colapsadas, como non pode ser de outra maneira, sobre todo en época estival, e sin posibilidade de poder ser atendidos para o que debería de resolver unha atención primaria, que é, precisamente, a súa finalidade é evitar que teñas que chegar a unha atención secundaria, que teñas que chegar a urxencias. E precisamente esa atención é a que leva mermándose todo este tempo. O que pasa que son tantas as mocións que truxemos, eu non lembro, pero creo que aquí xa viñeron máis de 30 mocións reivindicando toda a problemática da sanidade. Presentamos escritos a Moreas cando gobernábamos, e, como BNG tamén, moitas veces a Xunta de Galiza para alertar do que estaba sucedendo. Instamos a Valedora do Pobo
poñendo e facendo fincapé na problemática da falta de facultativos. Fixéronse recollida de sinaturas, fixéronse concentracións, creamos a Mesa da Sanidade, hai centos e moreas de notas de prensa solicitándolle a Xunta que actúe, e podo seguir, e seguramente que se van a aburrir de escoitarme, e vou gastar o tempo. Entonces, vou resumindo, non? Porque xa vai chegando a noite, hai que ir resumindo, que pasa que me parece un tema o suficientemente importante, e con todo isto que decía a miña intervención é que a pesares de facer todo iso, estamos no mesmo punto de partida. É dicir, nada cambiou, seguimos estando sin facultativos, seguimos tendo a peor sanidade, non os peores profesionais, porque temos moi bons profesionais da sanidade, pero non son suficientes. Evidentemente, as persoas, cando traballan cunha sobrecarga laboral, non poden dar o mismo rendimento que cando non traballan con esa sobrecarga. Iso pásanos a todos, non necesitamos ser sanitarios. E a problemática volve a repetirse. Obviamente, se necesita máis inversión en atención primaria. A Xunta, nestes últimos orzamentos, sigue si dotar a totalidade do que se necesitaría para poder completar e para poder realizar esas sustitucións e para poder ter máis personal sanitario. Non vale con decir que non hai personal sanitario porque non o atopamos, si o hai, porque a xente se forma, a xente se prepara e a xente quere traballar. E unha cousa que non debería de ser menos importante é que se mercaron uns terreos para poder executar ali o novo centro de saúde, pero que ademais a propia Xunta de Galiza no ano 2023, nos orzamentos do 2023, recollía unha partida orzamentaria, e creo que xa no 2022, a memoria non me falla, pero seguro que no 2023 se recollía unha partida orzamentaria para poder iniciar ese proxecto. E nós puxemos en marcha a compra destes terreos, co visto bo dos técnicos municipales, por moito que vostedes non queiran decir. Eu creo que fai uns plenos truxen aquí e din lectura ao informe do técnico municipal. E co visto bo da Xunta de Galiza. Eses terreos donde tiña que ser o novo centro de saúde, actualmente vostedes o convertiron nun vertedoiro. Entón, bueno, estamos no mesmo punto de partida. Hai que seguir reivindicando? Por suposto que sí. Hai que cambiar esta política sanitaria? Tamén. Hai que empezar cambiándoa? Sí, seguramente que teremos que empezarla cambiando co voto, porque está claro que o Partido Popular non dá solucionado este problema. Na mentres vostedes sigan gobernando na Xunta de Galiza, pois este problema seguirá persistindo. E vostedes tamén, solo para rematar, decir, bueno, simplemente quería rematar dicindo que son cómplices tamén. E nada máis, logo sigo. Sí, ben, avanzo xa que dende este grupo imos apoiar esta moción para a mellora da atención primaria en Poio. É dicir, imos seguir facendo o mesmo que desde que chegamos a esta casa. Tratar a sanidade como un asunto no que unidos podemos conseguir máis. Os mellores servizos, mellores condicións para profesionais e pacientes, en definitiva, unha mellor atención sanitaria para os nosos veciños. E iso é o que levamos facendo sempre, insisto, que se tratou este asunto neste pleno. Antes, cando estábamos aí nesa bancada, na oposición, e agora con máis razón dende o goberno, pese a ardanza complicada que nos deixaron, verdad? Somos perfectamente conscientes de que existe un problema coa falta de médicos, eso é evidente, é un problema que tamén é agravado polas políticas do goberno central, e que en Galicia creo que dende as administracións tentan corrixir. Obviamente, en Poio hai que esforzarse máis. Pero claro, é moito máis doado traballar pola sanidade, insisto, cando todos remamos na mesma dirección,
cando falamos claramente cos veciños e non lles contamos milongas, cando arrimamos o ombreiro, igual se estamos no goberno que se estamos na oposición. E nos facémolo, e por iso imos a votar que sí a estes acordos e imos a levar a cabo as políticas necesarias para facelos realidade, como xa estamos facendo. Pero todo isto que estamos facendo nós, remar na mesma dirección, dicir a verdade, facer o mesmo no goberno que na oposición, votámolo en falta nesa parte. E por iso creo que vostedes deberían pedir perdón, sí. Pedir perdón por tentar enganar os veciños, pedir perdón por non defender os intereses dos veciños onde corresponde, e pedir perdón por esa herdanza que nos legaron do tripartito, perfectamente conscientes do problema que nos deixaban. Primeiro, perdón polos bulos, porque estiveron vostedes mentindolle a veciñanza, dicíndolle que íamos pechar o consultorio de Raxó. E o que fixemos da man da Xunta de Galicia a Cofradía de Pescadores foi a maior reforma que se fixo no consultorio, de máis de 40.000 euros. Eso é a realidade. A prensa é evidente ali no consultorio que poden ver os veciños. E vostede, insisto, lles dicían que íbamos pechar o centro de Raxó, por non entrar nas cloacas, nos anónimos, na política de peor gusto que vemos cada día procedente do seu entorno, indo contra persoas que non teñen nada que ver con e que incluso teñen problemas de saúde. Se o fan vostedes por ignorancia e descoñecen o que se pode facer en cada terreo, teñen o visor urbanístico de Poio que puxemos a disposición de todos, no que se pode consultar o que se pode construir e non en cada parcela. E segundo, pedir perdón por non presentarse ás mesas de sanidade que impulsaron vostedes mesmos, pero que cando comproban que non lle serve para a confrontación, para o lío no que queren estar, e iso podemos velo nas actas, que se realizaron dúas mesas, nunha delas, na primeira, asistiu, estaban presentes o alcalde, o representante do Partido Popular, e na primeira, no 23, perdón, por parte da representación municipal estaba o Iago Garrido, polo BNG. Por favor, non interrumpa. Non interrumpa. Estou no meu turno de palabra. Acta de 2025, verdad? Ausentes o representante do grupo do Partido Socialista e o representante do grupo do BNG. Entón, as actas están aquí para comprobar que non é unha invención. É dicir, vostedes crearon este órgano para velar pola sanidade no noso concello, un órgano dende o cal nós como oposición asistíamos, verdade? E vostedes, pois agora xa non lles vale. E terceiro, pedir perdón por eses terreos que adquiriron, verdad? Despois de non facer nada en 28 anos, en plena campaña electoral no 23, conscientes de que non estaban preparados nin de lonxe para acoller un centro de saúde. E nós estamos traballando, asistimos como asistíamos antes, ás reunións da mesa de sanidade, pero tamén nos reunimos cos médicos, cos farmacéuticos, coas demás administracións e coa veciñanza. Iso é o que facemos, traballar. E hai unha partida para o novo centro de saúde de Poio, e corrixo a señora Caldas, xa dende o 2021. E nós xa nos pusemos en contacto, xa estamos cunha empresa facendo o estudio dos custes para as actuacións necesarias, os accesos, para adaptar eses terreos e facer o novo centro de saúde. Un novo centro de saúde que, como tantas outras cousas que vostedes non sabían ou non querían facer, chegará. E chegará con este goberno. Dígollo moi a menudo, yo digo. Pídennos a nós que fagamos nun só mandato o que vostedes non fixeron en 7. Este é o exemplo perfecto. E, naturalmente, non se preocupen, que traballaremos moi duro para facelo e leválo a cabo. Moi ben, ten a palabra o portavoz do Grupo Socialista.
Bueno, a min que fale a señora Cochón e o Partido Popular de verdade, de mentira, de cloacas, de todo eso é increíble, vamos. Me parece insólito, precisamente vostede. Agradece, home, que voten a favor, pero se votan a favor e logo soltan pestes pola boca e intentan enganar dicindo que é culpa do Goberno Central, como dixo, é un discurso incoherente, absolutamente falso. E logo que digan que nos mentimos porque dixemos que querían cerrar o consultorio de Raxó, eso decían vostedes hai tempo, cando firmamos o convenio, non se acorda que liaron, cando firmamos o convenio era o Sergas o que quería cerrar o consultorio de Raxó, a que liaron, non se acorda? Sempre lle dan a volta a todo, porque claro, coa verdade, aquí el PP hace público o borrador del convenio de correos entre el Concello e el Sergas, e culpaba ao Concello de Pollo de cerrar unha instalación que depende do Partido Popular. Isto é a súa nivel de oposición e de cloacas. Isto é o seu nivel ético, que agora, evidentemente, está no goberno e o paga. Logo fala da Mesa da Sanidade. A Mesa da Sanidade é un instrumento onde veñen aquí a contarse lo guapos que son. Eu non vou asistir á Mesa da Sanidade. Unha cousa é para que se creou e outra cousa é a utilización que fan vostedes, lamentable, porque votan aquí a favor, pero logo fan a pelota e non moven un papel. Di que ahora que van a contratar estudio de costes, 3 anos despois, van a contratar estudio de costes, eso que lle pregunta, o que lle preocupa a esta xente, a sanidade pública. Logo dice que lle reclamamos a vostede. Nos non lle... Me escoita, señor alcalde, é que se fala por detrás non me concentro. Di que lle reclamamos, nos a vostedes non lle reclamamos nada, lle reclamamos á administración competente, a Xunta de Galicia do Partido Popular, aos Sergas do Partido Popular, e decimos nos acordos que instar o Goberno Municipal a que dunha vez por todas impulse o novo centro de saúde e facilite os accesos ao equipamento, e a Campelo, porque son accesos que benefician o norte de Campelo e a todo aquel entorno. Eso é o que decimos, non lle estamos exixindo ao goberno local que poña médicos, pero claro, vostedes no afán que teñen de contar milongas e de enganar a xente, pois están neso. Mira, se consultamos a aplicación dos Sergas, se vemos a Nafans, en todo o mes de outubro temos 4 días, antes de onte, comprobado por min. Hoxe, se comprobamos o de Raxó, temos 6 días para citas en outubro. Vayamos ao que lle importa a xente. O novo centro de saúde, que recoñece que en 3 anos non fixeron nada, o recoñece. Vayamos á realidade dos feitos, e que a sanidade pública en atención primaria, en Pollo, nunca estuvo tan mal, e vostedes votan a favor, que me parece moi ben, pero de nada votan a favor se non levanta a voz. Se non lle exixe a administración competente que a Xunta de Galicia e os Sergas pois que faga o que fan noutros concellos. En Marín houve un conflito recentemente porque en Seixo pasaba algo parecido a da Nafans. A alcaldesa levantou o teléfono e instou aos Sergas a que dunha vez por todas puxera solución. Vostede cala. Vostede, en todo este tempo, non dixo absolutamente nada en beneficio dos veciños de Pollo con respecto a esta situación tan lamentable que temos con respecto á sanidade de atención primaria no noso municipio. Non levantou a voz. E ven aquí a votar a favor e logo solta pestes pola boca. Chegou a decir que é culpa do goberno central. Iso é o nivel de verdade que manexa a señora Cochón. Ten a palabra a portavoz do BNG. Sí. Bueno, eu quería pedirlle unha cousa á voceira do Partido Popular, que, como vexo que ten preocupación porque non asistimos á Mesa da Sanidade, bueno, pois eu voulle pedir que para próximas convocatorias da Mesa da Sanidade, pídolle, porque pode pasarme a min ou lle pode pasar a calquera, que por favor teñan a cortesía que non soamente manden unha comunicación por sede electrónica días previos que podemos abrir ou non abrir, porque non temos constancia de que se vai a convocar, e que teñan a cortesía, se tanto interés teñen porque asistamos,
se tanto interés teñen, porque así estamos, teñan vostedes a cortesía de mandar un correo electrónico, como ben se facía antes, que xa lle está apuntando ao alcalde seguramente, pero como ben se facía antes, que se mandaba por cortesía un correo electrónico coa convocatoria, porque temos constancia de que na sede electrónica, sin necesariamente non sabes que vai haber a convocatoria, non sempre a abres. Entonces, si realmente vostede a convoca para que poidamos asistir, póñanos os medios necesarios para que poidamos asistir. Entón, eu dende aquí fágolle unha petición para a próxima mesa da sanidade que vostedes convocan, que ademais non o ten que facer vostede, que o fai aos profesionales desta casa, o que lle ten que facer é pedirllo que, por favor, con cortesía, nos manden previamente un correo dicíndonos que se vai a convocar esa mesa da sanidade. E logo, se non vimos, pois xa será ou xa podrá entender vostede que non viñemos ou porque non podíamos ou porque non nos interesou vir. Pero polo menos vostedes puxeron os medios necesarios, porque vir aquí e decir que non vimos, de todas maneiras, os órganos non solamente son de nome, senón son en función da utilidade que lle damos. Entonces, cando vexa que se lle dá utilidade ao órgano, pois, bueno, pois poderé decir se realmente é útil ou non. Por encima do órgano da Mesa da Sanidade, por encima do órgano consultivo da Mesa da Sanidade, está o Pleno da Corporación. E incluso para o Pleno da Corporación está o órgano de goberno, que é quen toma as decisións ou é quen pode tamén intervir ou quen pode levar a cabo as xestións con respecto á sanidade coa Xunta, como facíamos nós, porque vostedes terán, entendo que información de se hai médicos, de se non hai, e se non a teñen, poden chamar a coordinadora e seguramente que lla darán, que non sei se o fixeron, non o sei, non podo decir se o fixeron ou non, porque non o sei. E logo despois, inda que non ven o fío deste debate, pero que Rocío, ademais, sempre o di que fixemos nós en 28 anos. Pois mire, se nós non estiveramos aquí 28 anos, vostede non tería que levar a Fitur, por exemplo. Mire o que fixemos. Pois, un exemplo claro. Eso foi o que fixemos. Logo, para falar, bueno, eu creo que o que está pasando na sanidade se está asumindo como unha normalidade que non está sustentando neste momento é a gran capacidade dos profesionales, da resistencia, do esforzo e, bueno, pois ao final tamén entendo que de querer axudar e facer as cousas ben, que é o que lle está salvando un pouco bueno, pois a xestión a Xunta de Galiza. Dende logo, nin se están facendo inversións, nin se está mellorando en atención primaria, e isto calquer veciño que este na casa ou este escoitando sabe por que o sufre, porque desgraciadamente todos pasamos pola sanidade pública, ou pasamos por doenzas propias, ou pasamos porque temos que acompañar a un familiar, e todos sabemos como está a sanidade pública, non é algo que veñamos aquí e inventemos. O que pasa que xa é algo que temos normalizado. E, bueno, para non ser así tan burocráticos, vou a contar unha anécdota que pasaba outro día en Montecelo, en Urxencias, estaba todo o pasillo, todo cheo de camas, casi non collía unha cama máis. Eu lle dixen a unha das profesionales sanitarias, díxenlle, menudo colapso teñen hoxe aquí montado. E dixome ela, non, hoxe non hai colapso, hoxe é dos días máis tranquilos que hai, e non colle unha cama. Bueno, pois iso é un exemplo de como está a sanidade pública e de como asimilamos o que non é normal como normal cando realmente esa situación se pode cambiar. Obviamente, estamos a favor destas peticións que se traen, porque levamos anos e anos demandándoas, porque levamos a cabo moitas reivindicacións, iniciativas, pero, como digo, o gallá se poida cambiar, hai que seguir, evidentemente, forzando, hai que seguir reivindicando, pero, sobre todo, a xente se ten que concienciar que estas políticas se cambian co voto. Temos que deixar que deixe con noso voto cambiar que o goberno do Partido Popular siga na Xunta de Galiza. Moi ben, ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Bueno, como dicía, non temos ningún problema con esta moción, pero sobre todo non temos problema en seguir traballando para facer a realidade, non?
Ao contrario que vostedes, como dicía, facemos o mesmo cando estábamos na oposición que o que facemos agora, non? Deixamos a vostedes os cambios de opinión, de chaqueta, como queiran chamarlle, porque lle recordo que fixeron reunións cos veciños alertándoos de que este alcalde pecharía o consultorio de Raxó, cando, insisto, se fixo o maior investimento ata o momento. E a convocatoria, isto no meu turno, gracias, a convocatoria da Mesa de Sanidade estaba solicitada por vostede mesma, señora Caldas, e o proceso reglado que existiu é o mesmo, o sea, que existiu para a convocatoria é o mesmo de sempre, que non cambiamos. Se lle interesa, ten que estar pendente das comunicacións do Concello. A súa ausencia non é a nosa responsabilidade, non nos traslade unha responsabilidade, porque quen non asistiu foron vostedes que estaban convocados reglamentariamente. E xa lles dixen varias veces que os veciños de Poio, en maio do 23, nos elixiron, varias veces yo dixen, non, para unha doble tarefa: cumplir os compromisos, os nosos compromisos do programa electoral e facer todo o que vostedes non fixeron en 28 anos. E o estamos a facer. O estamos a facer a base de traballo, iso sí, cunha gran hipoteca, que é a que nos deixaron vostedes nas finanzas, e cun terreo collido no último minuto, que, bueno, que, en fin, sen auga, sen saneamento, vamos a ver, nos estamos cumprindo o que dixemos, e cumprindo o que vostedes non quixeron facer en 28 anos, e mesmo dixeron que era imposible. Baixamos os impostos, creamos en 2 anos máis de 1000 prazas de aparcamento, disculpen que insista, pero obviamente para nós é importante o polígono de Fragamoreira con 30 millóns de euros de investimento, con goberno da Xunta, coa Diputación e o Estado de todo signo. Este goberno fixo avanzar con moito traballo o Concello de Poio. E naturalmente hoxe apoiamos esta moción, por suposto, porque imos a seguir traballando para facer a realidade, ni máis nem menos. Convocaremos as mesas locais de sanidade e asistiremos a elas, pedindo máis facultativos, mellorando os centros existentes e traballando en todo o que aínda hai que facer por ese novo centro de saúde, que, bueno, en fin, temos solicitado ese estudo de costes que na visita do Sergas que fixemos ao terreo, pois, bueno, as necesidades son innumerables e, como lles digo sempre, moita presa lles entrou agora despois de 28 anos e ao longo deste mandato seguiremos estudando os procedementos, os custos e traballaremos, insisto, man a man coa Xunta, coa Diputación, con quen faga falta para leválo a cabo e máis pronto que tarde. En primeiro lugar, bueno, cun goberno en España, o Partido Popular, melloraremos a falta de médicos e dotaremos apoio dun novo centro de saúde e garantiremos a sanidade que queren e merecen os veciños de Poio. Grazas. Moi ben. Ten a palabra para pechar o portavoz do Partido Socialista como promotor da moción. Entrou nosa ausencia para o novo centro de saúde cando os Sergas lle forzamos o Cóbado para que fixera o centro de saúde, porque antes non o querían facer. A sanidade é un dereito dos veciños, é un dereito dos veciños, el derecho a la protección de la salud, a la atención sanitaria con cargo a fondos públicos en el ámbito de la Comunidad Autónoma de Galicia y de cobertura universal se garantiza a todas las personas que residan en los ayuntamientos de esta comunidad autónoma. Esta Lei de Saúde de Galicia é un dereito e está establecido, que xa é pouco médico, pero está establecido que en Anafáns teñamos 6 médicos. Bueno, pois temos 3, porque hai un xubilado, hai outro de baixa, que non están repostos. Logo hai outro compartido con Barro, que é medio, e logo hai outra que está coa xornada reducida. Isto implica que os veciños teñan graves problemas para a atención sanitaria, co que implica para a saúde, co que implica para que as súas enfermedades cronifiquen. Polo tanto, pedimos que o alcalde que se poña ao frente desta
petición, que non se poña de lado, que non poña disculpas, que non bote a culpa a terceiros, que non fale de cousas que non veñen ao caso, que se centre. É a responsabilidade da Xunta de Galicia, do Partido Popular, dos Sergas, dependente do Partido Popular, e lle pedimos ao alcalde de Pollo elexido, como di vostede, polos veciños, para dar resposta aos veciños, que se poña ao frente para exixirlle ao seu partido unha atención sanitaria digna, mínima. Non pedimos grandes cousas, pero que se respete esos ratios brutais de 6 médicos. É o que se pide, non se pide tanto. A veciñanza está farta desta atención tan lamentable. Os médicos están sometidos a un estrés importante, teñen unha carga de traballo brutal, teñen que soportar queixas continuas porque o Sergas non dá resposta ás súas necesidades. Por lo tanto, pedimos ao alcalde, ao Sergas e á Xunta que resolvan dunha vez por todas esta situación, porque non depende do Concello, nin 28 anos, nin 2 séculos, depende da Xunta. E lle pedimos a vostede que lle reclame a Xunta, nin tan siquera lle pedimos que o consiga, lle pedimos que polo menos alce a voz para defender os veciños de Pollo, inda que sexa do seu partido, que alce a voz. Votos a favor da moción? Ben, actividades de control, estado de execución de acordos procedentes. Los decretos de alcaldía. Vale. Rogos e preguntas. BNG, algún rogo, alguna pregunta? Sí, boas tardes a todos e a todas. Fai uns meses se acordou, se firmou un convenio entre o Concello e a Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude. Entonces queríamos saber se a Concellera de Turismo nos pode contestar se están a executar dito convenio, un convenio no que a Xunta se comprometeu inicialmente a apostar 50.000 euros para os traballos arqueolóxicos na illa de Tambo e que finalmente son aproximadamente pois uns 30.000, que iso tamén nos chama a atención. Entonces queríamos saber en que punto está a execución de dito convenio. Licitando o procedimento. Esa é a fase na que se atopa. Para executar os traballos. Exactamente. Vale. E, desculpa, entón, as cifras que din antes, o procedimento de execución é polos 30.000, polos 29.900 que aparecen no convenio ou os 50.000? 50, son no propio convenio o que establece como dúas fases, hai unha de limpieza, excavación e despois son a seguinte fase, pero o importe total serían os 50. Vale. Boas noites. Queríamos facer un rogo ao Concello, a este grupo de goberno, queremos lle dar voz ao malestar dos veciños da zona de Áncar. O primeiro que queremos deixar claro e con claridade que o BNG non está en contra do circo, ni moito menos, pero sí que os veciños nos trasladan o seu malestar por como queda o entorno a posterior da celebración. Entón, bueno, sí que queremos instar a este goberno a buscar de cara a próximas edicións unha alternativa que non xere ese malestar ou ese deterioro nunhas instalacións públicas. Ben, eu non foi unha pregunta, é un rogo. O que lle podo decir é que hai outra gran parte da veciñanza de Áncar, de Anduric e de arredores que realmente, é dicir, non se repetimos ali a instalación, tampouco non vamos a ser tan torpes como se algo non gusta a seguir instalando. É dicir, temos tamén unha petición formal de moitos dos veciños que están ali, que están contentos porque estén ali. Por poñerlle un exemplo, na última edición que saiu, varios críos esperaron para entregarlle incluso dibuxos aos responsables e aos promotores do propio circo. É dicir, logo, eu podo entender que haya persoas que igual non lle guste ali a presencia, pero tamén lle podo asegurar que hai unha masa social importante que tamén están satisfeitos. Non, pero que o tema non é o circo en sí, senón o estado no que queda
o parque, simplemente a ubicación, o sea, non temos nada en contra do circo, nin que, obviamente, hai moitos nenos aos que lles encanta e que obviamente que teñen ese detalle cos artistas, pero o único que decimos é que a ubicación a certa veciñanza lle produce molestias polo estado no que queda, nada máis. En ningún momento dixemos nada de que a xente non este contenta con que haya circo, ni moito menos, senón que o único que manifestamos é eso, un descontento que nos trasladan os veciños, nada máis. Moi ben. Mais preguntas? Sí, eu tiña unha pregunta para vostede. Moi ben. En base a que, bueno, fago a pregunta porque creo que se lle fago a pregunta vostede ten a oportunidade de responder e así, bueno, pois a non di vostede que eu fago declaracións que poden resultar demagóxicas. Entón, eu lle vou a facer unha pregunta e vostede me contesta e xa está o tema aclarado. Precisamente o fío do que falábamos antes, falábamos da construción do novo centro de saúde, eu quería preguntarlle para que aclarase se vostede ten en previsión mercar os terreos donde se encontra a antigua discoteca Dan Nicicloe para a construción do centro de saúde. Ben, eu voulle falar claro, procuro sempre falar claro. Fixo antes mención, Rocío, ao tema. É dicir, eu que pido un pouco a veces é respeto. É dicir, a propiedade da discoteca Dan Nicicloe, todo o mundo, repito, pollo moi pequeno, sabemos de quen é, e seguramente esta familia relacionado coa saúde non está no seu mellor momento. Logo, a veces, facer demagoxia ou facer algún tipo de afirmacións, eu creo que habría que reflexionar se o momento é adecuado. En segundo lugar, eso se soluciona cunha pregunta antes de facer publicacións en redes sociais ou nos medios, porque, yo decía a miña compañeira, é tan fácil como preguntar. Podo entendelo mellor de que faga esa afirmación xente que non ten coñecemento de como funciona o plan xeral ou de como funciona o Concello. Pero que o fagan vostedes, é dicir, é imposible, na actualidade, polas condicións urbanísticas, que ese terreo fora apto para a construción dun centro de saúde. Porque para poder facelo, habría que facer o procedimento que fixemos aquí nun punto anterior, donde habría que traer, primeiro, unha modificación puntual para poder construir. Logo, sería algo transparente. Vale? Logo, eu o único que pido é un pouco de respeto e sensibilidade. E lle vou a responder claramente. No. Decir, non hai intención por este equipo de goberno, pero sí que me doe por unha compañeira que parece que o único mal que fixo é que no seu día foi concelleiro do Partido Popular. E creo e pido respeto hacia esa familia porque o mellor o momento familiar relacionado coa saúde non é o adecuado nin para a persoa nin para varios familiares e creo que é de mal gusto que se fagan algún tipo de afirmacións cando se podía resolver simplemente preguntando aquí. E vou a ser clarísimo, é dicir, non existe intención deste equipo de goberno de comprar. E aparte moi claro, é dicir, vostedes non saben ou deberían de sabelo, por condicións urbanísticas non é apto para eso. Tendría que vir unha modificación ao pleno que vostedes serían conscientes, que levarían uns informes e que habería que aprobar ou denegar. É tan fácil como eso. Por eso digo que, bueno, que deberíamos de reflexionar con certas afirmacións. Antes de calquer modificación se fai un estudio. O único que fixo agora demagoxia foi vostede. Eu simplemente fixen unha pregunta, non fixen alusión a ninguén, non fixen alusión a ningún propietario ni ninguna propietaria. Se nomina a parcela... Home, porque a parcela creo que todo, para nomear a parcela e ubicala, creo que todo pollo sabe que para ubicar a parcela teño que decir a discoteca Dan Nicicloe. E todo pollo sabe por que se denomina esa parcela, porque a única intención é intentar facer daño político. Eu simplemente lle fago unha pregunta sin ningún tipo de demagoxia. Eu lle respondo claramente, no. Vale, moi ben. Pero ademais lle fago a pregunta aquí nun cara a cara. Perfecto, pois eu lle contesto que vou de cara sempre. E vostede contéstame, pero non me diga que fago demagoxia porque eu non a fixen. Eu emitín unha pregunta que todos aquí puideron contestar. E teño outra, que creo que xa é a última que ten este grupo. Teño outra parte, xa este tema, vostede me contestou e o tempo dirá se vostede di a verdade ou di a mentira. Teño outra pregunta, unha pregunta que xa lle levo emitido nos diferentes plenos. Entendo que hoxe vostede xa espera a pregunta, co cal xa traerá preparada a resposta, por xa sabe a pregunta que llevou a facer. Señora Marga Caldas, eu creo que se me coñece durante moitos anos. Sí, xa coñece. Eu teño moitas virtudes, pero creo que unha delas
me coñece ben, de non traer as respostas preparadas. Bueno, pero vostede non a trae no papel, pero seguro que a trae na cabeza. Entón, claro, non necesariamente ten que vir escrito, pode vir na cabeza. El xa sabe a pregunta que eu lle vou facer e seguramente que xa traerá preparada a resposta. Entón eu vou cambiar a pregunta. Moi ben. Entonces, efectivamente, antes de facer a pregunta, xa todos sabedes... Me vai a decir o que lle quero responder, me dá libertad para responder. No. Vale. Eu o que quero preguntarlle é que nas últimas... En prensa recollíase, salían veciños de Campelo protestando porque Valoriza ocupaba a canteira, a nave que estaba a carón da canteira da Graña. Co cal, cando miramos esa noticia en prensa, dixemos, entonces o alcalde xa sabe, xa identificou e xa sabe onde está a nave de Valoriza, porque se saliu na prensa e o saben os veciños de Campelo, ata logo, se o saben os veciños de Campelo, pois entonces tamén o saberá o alcalde. Ben, entonces xa dou por feito que xa sabe onde está, porque ademais vostede deu unhas declaracións dicindo que vostede iba a buscar o consenso veciñal. A miña pregunta é que, dado que xa sabemos onde está a actual ubicación, preguntarlle como vai a resolver vostede pois a ubicación da sede de Valoriza, porque se a ubicación actual que ten na canteira e vostede di que non vai a permitir ningunha ubicación que non teña consenso veciñal e, ademais, esa ubicación non ten consenso veciñal, entonces a miña pregunta é como vai a resolver vostede este problema con respecto á ubicación da sede de Valoriza, que, ademais, actualmente non sei se agora onte, pero non viña sendo donde vostede decía que era. Ben, é unha vez máis un problema que crearon vostedes, donde nos temos que solucionar. Lle recordo que os que levaron a Valoriza para Campelo foron vostedes. E lle volvo a recordar que a sede a efectos deste Concello é en Rúa Beiramar, que foi a donde levaron ou permitiron vostedes, non este goberno. Quen levou a Valoriza para Campelo foi vostedes, cando formaban o equipo de goberno, e lle permitiron a instalación ali. E eu lle repetín un pleno, outro pleno, que a efectos deste Concello, legales, a ubicación é a da súa época, que era que estaban na Rúa Beiramar Campelo. E lle volvo a repetir, é a ubicación que ten Valoriza a efectos deste Concello. E a que se vai quedar. A que levaron a vostedes para ali. Partido Socialista, rogos, preguntas? Si, eu teño un rogo. Antes fixo unha alusión, porque non o pode evitar entrar no personal, superior a vostede. Vostede fala dunha construcción de 1989, eu estaba en EGB, non sei que responsabilidade teño, en calquer caso, lle corrixo. Si se executou a sentencia, e se executou a sentencia sendo eu concelleiro do goberno. Fíxese se podo dar leccións, señor Moldes. Fíxese, que é diferente ao que fai vostede. Esa é o rogo. Ben, lle volvo a decir, por sorte, xa todos nos coñecemos, todos coñecemos os feitos e cada un sacará as súas conclusións con toda a liberdade. Pois non minta. Perfecto, eu non minto. Algúna pregunta máis? Sí. Sí, boa tarde a todos e a todas que nos están a escoitar. Eu quería facer un rogo para vostede, señor alcalde. Exiximos que se faga un plan riguroso, serio, para a limpeza de sumidoiros, de cunetas, na posibilidade de cauces de tramos dos ríos en tramos urbanos. Estamos a ver o que está a acontecer cos eventos climatolóxicos. Agora están pasando en Valencia, en Zaragoza, pero nada di que non poidan pasar aquí. Tivemos unha importante elección cos incendios, entonces, pois, que non nos colla desprevido. Antiguamente, non tan antiguamente, cando nos estábamos gobernando, facíanse, seino porque eu estaba ao frente dese dispositivo, facíanse limpezas de cunetas, de sumidoiros, previos á chegada do inverno ou outono, precisamente para evitar posibles inundacións ou posibles daños aos veciños. Somos conscientes do que nos ven, entonces lle pido que poña en marcha un plan de limpeza riguroso, serio,
e que todos os veciños pois podan estar tranquilos en caso de que, como estamos vendo, o clima pois está devolvendo o que estamos sacando, non? Hai quen nega o cambio climático, pero está aí. Ben, nada, estamos de acordo co rogo, é dicir, hoxe mesmo ainda mantuvemos unha reunión cunha veciña da zona de, en este caso, de Vilar e un pouco nos pedía eso, é dicir, non sei, temos que pedir unha serie de autorizacións, nos pedían a corta de alcacias en algunhas zonas de ríos e demais. Xa se fixo, empezouse por Río Mouro limpiando conetas, porque moitas veces non hai que esperar o que o problema veña abaixo, sino que hai que actuarse arriba. Se fixo xa fai un mes limpieza de entornos e demais, eso se vai a continuar, se vai a actuar na zona alta da Zapata. A idea tamén é limpar na zona de Áncar, que como todos sabedes sempre arrastra a zoa da area de arriba, e a previsión é esa, facer limpezas e de canalizacións, e despois, inda así, pois ter un pouco de sorte e que non suceda o que noutras comunidades está sucedendo. Moi ben. Alguna pregunta máis? Sí, nesta afán constructivo, outro día estuvemos no centro Isidoro Arriestra e comprobamos, constatamos o estado dos baños. Están nun estado bastante deteriorado, tanto o sistema de fontanería, o saneamento, o abastecemento, pouca presión en moitos casos, tuberías moi diferentes de moitos tipos, combinacións imposibles como PVC, cobre, cousas deste tipo. Polo tanto, pediríamos ao Concello que nos plans que fan de implementación nos colexios que prevexan para o centro de Isidoro Arriestra cambiar os módulos de baños. Teñen uns sanitarios bastante lamentables e o estado, xa digo, moi precario. Entón, por favor, solicitamos, pedimos que planifiquen de cara ao orzamento, que planifiquen a mellora e sustitución dos módulos de baño neste centro porque están francamente deteriorados. Moitas gracias. Vai, si, ten a palabra a Concelleira de Educación. Sí. Bueno, primeiro, gústame que me fagas esa pregunta, pero por outra parte, dame pena que vos preocupedes máis cando estades na oposición que cando estabades gobernando, porque se vos preocuparades polos baños de Isidoro Arriestra, hoxe non me estabas facendo esa pregunta. Lóxicamente, e son unha, dúas. Pregunto yo tamén, bueno, como concelleiro de obras, cantas veces fuchedes polos centros escolares cando gobernastes, preocupastes das obras que había que facer, das melloras, pregunto, porque como a pregunta é do grupo, non? Pero podo preguntar tal, ou a Gregorio, que sexa, nós, por exemplo, eu, como concelleira de Educación, vou casi todas as semanas, sei todo o que hai que facer nos centros, pero Marcial, como concelleiro de obras, veu por todos os centros, por eso te preguntaba a ti, porque nós, como traballamos en conxunto, fixeno por eso, non por nada malo. Cantas veces fuchedes, cando gobernades, porque vexo a preocupación da hora, extrañame un pouco, e despois tamén teño unha pregunta, para Gregorio e para Julio, eso xa é unha cousa que digo con todo o cariño do mundo. Cando vades a un centro escolar, vos falades con dirección, concello ou con alguén responsable do centro escolar para entrar en ese centro escolar para ver os baños? Pregunto, porque eu, o alcalde ou calquera de meus compañeiros, jamás vamos a un centro escolar sin falar con dirección, que ela, ou neste caso Leticia, parte de Pollo, tenedas preto da casa, non creo que tiñas que ir a buscar a Caldas nin a outro concello. Entonces, era tan sinxelo que se falarades con elas ou con nós, saberíades que esa obra xa está aprobada, xa está falada coa Xunta e xa se vai a facer. Entonces, se traballamos todos da man, creo que é moito máis sinxelo e aforramos, pois, a mellor ter estas dúbidas que supoño que as tiña desde antes, pero como vexo esa preocupación que me gusta que a teñades, a verdad, quero saber se fuchedes con alguén do centro de dirección, entraxedes nun centro escolar, que o vexo un pouco grave, se me deixades decir, como di Gregorio, que dixo hoxe 3 veces, é insólito, para min, como concelleira de Educación, é insólito que dous concelleiros da oposición entren nun centro escolar sin pedirlle permiso á dirección do centro e sin preguntarlle as preocupacións que ten esa dirección, como facemos nós, Marcial, ou calquera de nós, porque traballamos en conxunto dos nosos centros que onde están os menores do noso concello. É insólito a falta de
de coñecemento que tes do funcionamento do pleno. En primeiro lugar, as preguntas formulámolas nós, que vostedes responden. Iso en primeiro lugar. Somos nós, é como funciona o sistema. Ten dereito a preguntar. Déxeme falar, por favor. Ten dereito a preguntar. Polo tanto, se equivoca, é dicir, se o lee o reglamento orgánico, verá como funciona. Eso en primeiro lugar. En segundo lugar, facemos un rogo para que se mellore algo que está mal. Vale? Eso en segundo lugar, que está moi mal. Se se hubiera feito o ano pasado, se estaría ben? Claro, se se hubiera feito aí 4, 5, 6, efectivamente. Pero se fixeron moitas outras cousas, vale? Efectivamente, hai que priorizar, e vostedes teñen moitas cousas que están moi mal, e farán algunhas e non farán outras. Eso en primeiro lugar. O noso rogo é un rogo constructivo, creemos que hai unha necesidade e plantexamos que se resolva. Por lo tanto, un poquinho menos de soberbia. No, non tive soberbia. Sí, bastante. E logo, con respecto ás preguntas que fai, eu non teño problema en responder. Eu estuve nos centros moitas veces. Vale, non era responsabilidade miña, porque eu non levaba educación, pero estuve no centro moitas veces. Moitas. E outra cousa, os centros de ensino son públicos. Vale? Como vostedes entraron nos centros públicos cando lle dou a gana, vale, sempre. Usted non sei. Eu falo por min. Pero o seu jefe sí, moitas veces. E aquí nunca se lle plantexou a nadie que non podía entrar. Déxeme falar, por favor, estou falando. Nunca se lle planteou a nadie que non pudera entrar nun espazo público, que non entrara no Concello, que se reunira cos funcionarios e demais. Hai unha diferencia. Nós nunca tuvemos manía persecutoria. Nós non estamos falando cun veciño e logo, cando deixamos de falar, lle chaman ao veciño para reprocharlle que estén falando con nós. Nós non presionamos os funcionarios porque falen con vostedes. Temos estilos diferentes. Non ten nada que ver o que Son estilos estás diferentes, pero o noso estilo creo que é moito máis honesto. Non temos manía persecutoria, insisto. A mí me parece insólito o que fan vostedes, non? Que teñen... Cal é o problema de que vayamos a un centro? Sin avisar a dirección. A dirección. A dirección, ahora que fomos, non está, pero un centro público que está aberto. E as persoas que estaban a cargo do centro, si lle pedimos permiso para entrar. Pero que nós nunca plantexamos eso. Usted fala sin saber do que está falando. En calquer caso, insisto, por favor, Julio, pero... En calquer caso, quen formula as preguntas somos nós e vostedes responden. Funciona así o sistema democrático. Cando fastidien as preguntas, cambiamos o tal. No, funciona así. Entón, lle digo eso, se teñen a ben ter en consideración o noso rogo, estupendo. O que non pode decir que o rogo está ben formulado, se o están tramitando, pois, home, pois estupendo, é o obxectivo ese. Nós, cando facemos un rogo, facemos para conseguir un obxectivo que se arregle. Sin ningún cafán, non mandamos nota de prensa. Non fixemos demagoxia co tema. Vimos aquí, yo dicimos a vostede no foro onde hai que decilo. Entón, non sei por que se pon tan estupenda. Eso é o meu plantexamento. Estupenda. Muchas gracias pola palabra. Ben, eu creo que queda claro, é dicir, é un rogo final que chega tarde, é dicir, aquí, cando vamos a un centro, incluso o alcalde solicita autorización, incluso o propio conselleiro, e se hubiera preguntado, pois se sabría que esa obra está coordinada directamente co conselleiro na súa visita de inaugurar o patio e donde a actuación hai que programala sin afectar os días lectivos. E a usa para rematar este pleno, non sei se o señor Gregorio me vai permitir facer un rogo. Sí, vale. Sí, agora? Sí, claro. Sí, fai máis de un ano que o Grupo Socialista solicitou por rexistro que convocase a Comisión de Seguimento dos Peiraos. Foi coincidindo coa inauguración do proxecto de Raxó, o cal aplaudimos, festexamos e nos alegrou moito a todas as persoas que traballaron nesa comisión durante tanto tempo e especialmente as asociacións e os colectivos que estaban aí formando esa comisión. Pedíamoslle esa convocatoria porque ese proxecto non vai a estar finalizado ata que se faga a reforma integral do Peirao do Covelo en Samieira. Entón, xa lle levo preguntado en numerosos plenos, me dou moitas contestacións, pero ningunha resposta, máis que nada, pois, demoras. O resultado é que esa comisión de seguimento sigue sin convocarse, seguimos sin saber nada
do futuro dese peirao que está nunha situación lamentable, acaba de rematar o verán, ainda hai algún día soleado que os veciños aproveitamos para ir a disfrutar dese entorno. Entón, rogamos, ao igual que vimos nestes días un proxecto para a Samieira, a senda da PO 303, o cal tamén consideramos un avance positivo e nos alegra saber tamén pois para cando vamos a ter polo menos un anuncio como é o da senda 303. E é un rogo porque lle pedimos a ese equipo de goberno e sobre todo ao alcalde que faga valer os intereses dos veciños, neste caso, como se di, dos veciños do Covelo en Samieira e de todas as persoas que disfrutan dese entorno. Moi ben, como este goberno é máis que de palabras de feitos, xa lle podo decir que no 2026 habrá actuacións e obras no Porto de Covelo. Actuacións ou anuncios? Actuacións. Porque non somos máis de feitos que de palabras. Sí. Perfecto. Ben, nada, pois creo que están todos os rogos, non? Eu simplemente para rematar, eu aquí quería pois facer un rogo, unha petición e pedir respeto. Non quixen sacar este tema e nin quixemos no primer pleno, no pleno extraordinario, porque entendíamos que non era o idóneo, pero eu pido respeto de toda a veciñanza, que creo que maioritariamente sucede, hacia os voluntarios e a agrupación de protección civil. Logo eu pido, en este caso, a toda a veciñanza que cando hai un dispositivo e cando hai voluntarios de protección civil que están de forma gratuita, invertindo o seu tempo de familia, tempo libre, que cando estén presentes neses operativos, que por favor se lle trate con respeto, se lle trate con cariño e moito menos que se lle increpe ou que en algún caso, pois, creo que palabras que non merecen. Por eso, desde aquí, como presidente e alcalde deste Concello, fago unha petición a toda a veciñanza de Pollo, que creo que temos a sorte de ter unha agrupación de voluntarios exemplar en toda Galicia, que en este caso, pois, en moitos casos, é un exemplo de seguimento, e por eso fago unha petición a toda a veciñanza do Concello, que cando un voluntario da agrupación está nun dispositivo, que por favor se lle trate con respeto e con respeto do que merecen, porque hai que, volvo a repetir, ningúns destes voluntarios cobran por eses servicios, o fan de forma voluntaria, e por eso pido a toda a veciñanza de Pollo respeto hacia esta agrupación de voluntarios. Podo decir unha cousa? Pregunto. Non teño máis preguntas, pero me refiero. Non, pero a respeto do comentario que fai agora. Sí, claro. A ver, eu entendo que o comentario é por min. Vostede lle decía á compañeira Marga Caldas antes que eu, se quería saber algo, ten que preguntar. Eu lle diría que a ustedes, que se tiña algunha dúda, solo con chamarme tanto vostede como o xefe de Protección Civil, calquera das personas, e que me preguntaran que o que pasou, nada máis. Porque eso é dicir respeto ou falta de respeto, creo que é moi subxetivo e non sei con que ánimo ou que información ten vostede o respeto da falta de respeto, porque vostede lle pedía información, eu digo unha simple chamada e tamén se houberan probablemente resolto moitas cousas como que están salindo nas redes sociales, o que pasa que eu teño moitos anos, vale? E teño moita trayectoria, vale? E meus pais deronme moita educación. E estas cousas que se din por aí, vale? Hai que cotejalas, e senón, pois é moi sencillo. Con reunirse as partes implicadas sacamos o tema de adiante, porque nada do que se está a decir é verdade. Moitas gracias. Ben, eu volvo a recargar o mismo, eu pido para a toda a veciñanza, pido a que cando hai un dispositivo de protección civil, pido respeto hacia esas persoas, hacia eses voluntarios, e é o único que pido hacia eles, porque están facendo unha labor exquisita, e creo que o se ven demostrado aquí co distintivo maior deste Concello, que é a medalla de ouro. Moitas gracias, boas noites a toda a corporación e aos veciños que nos estén seguindo desde a súa casa.